Moi boas, benvidos. Moi boas. Nada, Boas. o primeiro, grazas a todos por animarvos a estar aquí hoxe connosco. É unha temática extremadamente apasionante o mundo da mitoloxía galega e saber como podemos aplicalo e introducilo nas nosas partidas de rol. Antes de comezar con todo ese lío, sí que me gustaría dedicarlle un par de minutiños a que vos presentásedes e a que a xente vos coñeza. Entón, pois polo orden no que me están salindo os vosos vídeos. Alexandre, queres comezar? Bueno, pois eu móvome nas redes como Alexandre Weiss, son historiador. Bueno, a raíz da miña pasión pola historia, pois metinme na antropoloxía e dai na mitoloxía, aínda que debo confesar que me considero un mero aficionado. Benvido, gracias por participar. Mel, queres continuar? Pois, hola, son Mel. Nas miñas redes sociales conócese como Melodías de Caos. Son máster de O Gato e o Dado e tamén son estudiante de filoloxía. Foi este interese por as historias, por todo o que ven intrínsecamente dunha historia, o que me fixo chegar a donde estou agora mesmo, e a propia mitoloxía foi a que labrou o meu camiño. E, bueno, é un placer estar aquí e poder falar de algo que me apasiona tanto. Genial. Moreiras. Hola, son Fernando Moreiras, son traductor e, bueno, a miña paixón pola mitoloxía galega ten unha orixe bastante máis lúdica do que pode ser a académica noutros casos. É dicir, o meu contacto con estas cuestións empezou un pouco coa literatura galega, pero tamén está presente, por exemplo, en moitísimas festas populares. Tamén, mesmo facendo cosas como o senderismo, sempre acabas atopando moitos sitios que teñen unha lenda e que se están mínimamente inusualizados, pois vas a topar aí unha referencia a que se creou do lugar ou do monstro que habitaba ali. Genial, estou contigo que eso mola moitísimo. Lau, queres falarnos de ti? Hola, sou Lara Guerrero, son programadora e escribo xogos de rol e aventuras e a veces relatos. Case sempre, que non sempre, meto o folclore galego porque non hai moito folclore galego aínda no rol escrito, nin no rol publicado. Dame moita pena porque pareceme fantástico e además é o que son. Sempre se di que escribas do que sabes, e claro, eu sei de folclore galego porque é o que levo vivindo toda a vida, e, polo tanto, para min é importante e fundamental como galega falar do noso povo e das nosas lendas. Estou completamente de acordo. Pois nada, podemos entrar en materia, entón. O primeiro que me gustaría abrir esta mesa redonda con unha pregunta que creo que vos apaixona a moitos de vos, que é charlar un pouco sobre cales son as causas que vos considerades polas que a mitoloxía sajona, a mitoloxía nórdica está tan extendida e tan dominante no mundo dos xogos de rol e a mitoloxía máis próxima á nosa casa está prácticamente invisibilizada e unha gran descoñecida. Alguén quere abrir? Marketing e prestixio. Básicamente, o sea, pensemos que a mitoloxía nórdica, sobre todo, desgraciadamente, en tempos do século pasado, co auge do fascismo, tivo moitísima presenza e moitísima difusión. E, polo tanto, a partir de aí xa tivo un marketing, inda que sexa negativo, fixo que moita xente coñecese toda esa mitoloxía. E, polo tanto, no momento no que a xente xa a conoce, usa. Nos, de momento, somos os descoñecidos e as descoñecidas, e haberá que tirar por aí, e que véndense millor. E por iso temos que escribir e tal, porque senón, isto é na miña opinión, pero podedes contradicirme moitísimo a partir de agora. Eu, no meu caso, estou de acordo contigo. Non foi o prestixio que ten, e que xa moitas veces sigues o camiño do que está escrito, senón tamén o feito de que hai unhas culturas que están minorizadas sobre todo polo tema das conquistas do siglo XIX, da forma na que se ha globalizado o mundo, e isto fai que culturas como a nosa propia, moi opacadas non só por a caída da supremacía da cultura, por así falalo, entre comillas, da cultura estadounidense,
anglosaxona que se ve con moitísimo máis prestixio, con moitísimo máis luz, por así decirlo, senón tamén o feito de que as culturas máis pequeniñas, as nosas linguas, con toda a cultura e todo o detalle que ven con isto, acaba barréndose dibaixo da alfombra porque veste como algo menos importante cando realmente non é así. É moi rica e moi importante. E, sin embargo, por toda a forma na que se globalizou o mundo, como as culturas ponse unhas encima de outras e así mesmo as linguas, acabamos na situación na que estamos hoxe. Moreiras, algo que engadir por aí? Sí, bueno, todo isto acaba levando a que a un feito que é incontestable, que é que a cultura é unha ferramenta de poder brando e que todos os países van tentar, na medida en que lles interese, facer que esa cultura chegue aos demais e se impoña e se coñecida polo feito de ter influencia internacional. Como dixo Mel, evidentemente temos unha superpotencia global que veñen sendo os Estados Unidos, que impuso, irónicamente, non impuso a súa cultura, as súas lendas nativas, que serían a das primeiras nacións, senón a dos colonizadores, quero dicir, a dos anglosaxóns, mesmo a doutros colonizadores posteriores. A cultura irlandesa é moi coñecida no mundo, pero non polos irlandeses, senón polos irlandeses americanos, que conseguiron levar a Hollywood e a todos estes outros sitios. E, bueno, hai países que lle están facendo un poquinho a competencia. O exemplo máis claro que podemos ter é Xapón. Xapón dá moito a coñecer a súa cultura. Xa que non ten esa capacidade de superpotencia militar nin noutro xeito, polo menos quere ter a potencia cultural. E boa parte disto, xa remato, podemos velo no exemplo de China. Ata hai moi pouco, os mitos chineses non eran coñecidos. Os autores de China eran absolutos descoñecidos. Agora que China quere chegar a ser esa primeira potencia mundial, empezamos a ver moitísimo esa produción cultural no resto do mundo. Teño que dicir como breve inciso que para min o máximo exponente agora mesmo que aprendeu moi ben de Xapón de este conquista cultural blanda, colonialismo, é Corea. Corea está facendo maravilloso, os doramas son unha ferramenta increíble para contar a súa historia, están contándoche sempre algo moi blandiño e moi cookie, pero están contándoche a súa crise económica, cando Xapón os invadiu, é unha ferramenta cultural, iso xunto co K-pop, increíble, están facendo marketing outra vez, sumamente ben, e isto é así. Alexandre, algo que comentar nesto? Eu diría, en gran parte concordo con vos, pero eu creo que habería que remontarse ao inicio dos xogos de rol a mediados dos anos 70, en plan de os primeiros xogos de rol derivan directamente dos wargames, digamos, e construense primeiro co imaginario dun grupo de adolescentes estadounidenses que meten moitos mitos nórdicos, meten a Tolkien, meten o que coñecen. E a partir de aí, digamos que toman a iniciativa. E cando, dun xeito, lanzanse ao mercado europeo, aí normalmente prodúcese unha situación bastante curiosa que, por un lado, introdúcese Dungeons and Dragons, Dragóns e Mazmorras, que soe ser o xogo primordial, pero, por outro lado, a partir de Dungeons and Dragons, comezan a xurdir os xogos nacionais, en Polonia, en Finlandia, en Suecia, en Francia, e o resultado aí, pois moitas veces é mixto. Hai veces no que Dungeons and Dragons é o xogo máis xogado, máis, digamos, difundido dentro dun país, pero non sempre. En Finlandia, por exemplo, Dungeons and Dragons sempre quedou en segundo, en terceiro lugar, frente a xogos nacionais como as lendas do Kalevala ou, digamos, xogos baseados nos mitos propios. Pero, bueno, non se deu en todos os países. En Francia tamén ocorreu o mesmo. Dungeons and Dragons non é o xogo mayoritario. Hai xogos franceses que tuveron maior repercusión. Pero... Como inciso respecto a isto, dicir que cando D&D di que é o xogo máis vendido do mundo ou o xogo máis xogado do mundo é mentira, porque a presenza de D&D en Asia é ridícula.
É dicir, na Asia triunfa o terror e triunfan os xogos propios, pero na Asia D&D non consigue facerse mercado, entre moitas outras cousas, porque colonialismo cultural outra vez, cada vez que D&D intenta facer un setting asiático, non o fai con xente asiática, fai no con xente de Estados Unidos, spoiler, isto sabe mal, entón ten como máis rechazo, entón seguen sen vender en Asia, e isto leva pasando pois unha vez cada 10 anos. Eu teño unha colega, unha amiga tamén, que o que fixo foi o seu TFG seguindo esta mesma idea. A maneira na que D&D enfoca o orientalismo dunha maneira que produce aínda máis rechazo. Os seus antigos libros, os seus antigos manuais, teñen unha cantidade de racismos por todos os lados en canto orientalismo que é para pôr a parte. A mí recórdame a Game Boy Rosa, sabes? De cando Nintendo fixo a Game Boy Rosa non foi un éxito, entre outras cosas, porque as nenas xa tiñan unha Game Boy. Sabes? Era como, pero Nintendo, que está moi ben a Rosa, vendeuse, sabes? Pero Nintendo era como, este para o mercado feminino. E o mercado feminino xa o tiñan, porque as nenas xogaban a Game Boy. Entón, recórdame moito a isto de, vamos a facer as cousas para o mercado asiático, pero non vamos a estudiar o mercado asiático, nin contar con as persoas asiáticas, nin nada que se lle pareza. Vamos a facelo, pois, desde ese punto de vista. Entón, claro, non arrancan. Vou reconocer un pouquiño isto. Dalle. No, que o que quería decir é eso, que a expansión de Dungeons and Dragons polo mundo, pues eso, produce resultados mixtos. Hai nalgúns lugares onde se impón, pero hai outros, sobre todo os países nos que hai unha cultura forte, no que queda nun segundo, nun terceiro lugar, non alcanza a supremacía. E aquí en Galicia, pois, lóxicamente, solamente temos un ou dous xogos de produción nacional, refiro máis crónicas de Gaidil e algún máis alá dos xogos que teñen aportado os fans nas últimas décadas. Entón, claro, os xogos como Dungeons and Dragons que chegan de fora, pois teñen máis peso nas mesas. Claro, a iso quería reconducir a conversación, porque falabades antes de algo moi interesante que en algúns mercados europeos, así como nos asiáticos, triunfan as producións nacionais versus a imposición imperialista, por chamar de algunha forma. Por que credes que eso non cala xa non só a nivel local na Galicia, sino tamén a nivel estatal en España? Mel, tiñas a mão levantada. Sí, aí vou volver ao que comentei ao principio, neste caso falo das linguas, pero a lingua está moi unida á nosa cultura. É un pilar, por así decirlo, da propia cultura. Neste caso de España, temos que falar de dous factores diferentes. Primeiro, do concepto de nación que tense nos outros países e que en España é un país multicultural e con múltiples nacións diferentes, e o factor dunha nación e dunha lingua minorizada. No primeiro, o factor de que sea un país con moitísimas nacións diferentes ou en contraste de outros países que teñen unha idea de nación moito máis cerrada, polo tanto, o seu espírito de nación impónse ante o que ven de fora e é máis fácil que as producións salgan con moita máis forza que no noso caso que aparte de ser multiculturales e que hai unha multitude, unha riqueza moi, moi grande, esa riqueza, polo factor da propia dictadura que tivemos, e veuse completamente minada, dai o concepto de minorizada, non é que sea unha lingua minor, senón é que polos propios falantes e polas propias persoas que pertencen a esa nación e que agora están intentando recuperala, veuse de menos e non ten tanta forza e tanto empuxe como podería tener unha nación como a finlandesa, que ten moita máis forza tanto dentro do país como fora. Lau, levantarás a man. Sí, vale, eu vou dicir que sí a todo o que dio Mel e ademais cartos de marketing. Por qué? Porque o que non sabemos é que moitos destes manuais estranxeiros que teñen tanto tal están subvencionados.
porque un produto nacional está moi subvencionado, o que está fenomenal, super fan de que se subvencione un produto propio que promociona o folclore no idioma do país, sobre todo se unha lingua que non ten moitos e moitas falantes, e marketing, porque cartos. Que pasa tamén? Que Galicia eu noto moitísima diferencia respecto a Cataluña e Euskadi. Eu traballo para unha empresa que ten a sede en Cataluña, así que vou bastante, e vivín en Euskadi, así que coñezo bastante ben un pouco como están ali as cousas. E hai unha diferenza fundamental con Galicia é que en Euskadi e en Cataluña apoianse o idioma. En Galicia non. É dicir, en Euskadi e Cataluña hai cartos para subvencionarte, para axudarte, para promocionar, para que haya moitas editoriais. É moi fácil encontrar manga en catalán e en euskera, e logo, pois aquí en Galicia estamos como estamos, é dicir, a produción e o apoio estatal é pouco, por non dicir ningún ou todo o contrario, entón, bueno, é moito máis complicado. E, ademais, perdemos falantes, entre moitas outras cosas, porque programas tan bons como o Xabarín Club, pois xa sabemos o que pasou. Entón, é dicir, é fácil, é máis sinxelo, inda que sexas unha lengua, unha cultura minoritaria ou minorizada, sair adelante se tes apoio estatal e un bo marketing que fai que pases a ser cultura, lengua de prestixio, que se dende o Estado non tes absolutamente nada deso. En Galicia agora mesmo, no contexto no que estamos, non temos unha xunta que protexa, promocione ou fale ben do galego se non é para que veñan turistas. Alexandre, pedías a palabra. Eu quería apuntar que precisamente neste século XXI o galego quedou minorizado. Neste momento, en Galicia hai un 30-40% de realmente de galego falante, de xente que fala en galego habitualmente ou que saiba desenvolverse con fluidez. Eso eu creo que, sobre todo, é unha situación de apatía, como mínimo por parte da Xunta de Galicia. Falaba laudo da situación en Euskadi e Cataluña. É tan sinxelo como moitos DVDs que teñen a traducción ou os subtítulos en euskera ou en catalán non o teñen en galego. Porque a Xunta non vende os dereitos. Xa. Isto sabe mellor Fernando que a min, pode contalo el, pero o caso é que a Xunta pode vender os dereitos, pero non quere. Sí, efectivamente, para moitas das series míticas da nosa infancia barra adolescencia que se publicaron, solicitouselle a Xunta que a ver se podían dar as dobraxes que se fixeron no seu tempo. A excusa foi que todo ese material foi de antes da reforma ortográfico do ano 2003. E que, claro, como xa era dun galego bello, xa non valía e todo isto, que non querían dar as dobraxes. Baixo ningún concepto. Tampouco valoraban a posibilidade de facer outra dobraxe nova, máis acorde á reforma posterior. Pero, bueno, que quero dicir, eu estou convencido do que di Laura, que en realidade é que non foi por esa corrección normativa, senón por unha decisión meramente política. A política entra moito no que vende sendo o concepto da lingua e cultura e Vou aportarvos un pouco da política para aproveitar que este ano que ven lle van a dedicar as letras galegas a esa transmisión popular da cultura. Ao largo das últimas 2 décadas estamos experimentando unha perda das romarías, das festas máis tradicionais en favor dunhas festas quizáis máis invadidas culturalmente. Gustaríame, vou empezar contigo, Moreiras, que é o que máis calado está. Gustaríame un pouco que me comentedes vos como credes eso, que eses vehículos verbais poden axudarnos e podemos empregalos á hora de comunicar a nosa mitoloxía e, sobre todo, pois eso, chegar a xente que normalmente está allea, como poden ser os xogadores de rol, que é o tema que temos hoxe. Mira, eu vou contarche un dato que é importante neste caso. Eu son gaiteiro. Así que eu vou moito a esta clase de festas e romarías. Non é en absoluto certo que se estean perdendo. Esas festas seguen aí todas. O que pasa é que non teñen ese lustre cultural que se lle podía dar. Quero dicir, é unha cosa moi popular, que fan os veciños, que as que vai a xente un pouco de sempre, bueno, pois que iso, que probablemente, que moitas delas son festas excelentes.
que se estivesen un pouquiño máis prestixiadas tanto pola propia sociedade, que decir, non vou culpar só as institucións, que tamén, senón pola propia sociedade, que iso, que prefire ver un partido de fútbol, o cal é lícito, antes que ir a unha foliada, que tamén é lícito, pero iso, o peso que se lle dá a cada unha desas dúas manifestacións culturais pois é moi distinto. E iso, como animamos a xente para que participe nestas mostras de cultura popular? Pois mira, é difícil. Eu estou facendo a guerra de xeito individual. Eu estou tentando levar os amigos a ver todas estas cousas, a que coñezan este mundo. Pero claro, eu fago o meu labor específico e concreto. Eu non podo pelexar por todo o país. Así que iso, non teño unha resposta correcta. Non teño unha resposta que vaya para todos. Eu podo dar a resposta de facer a guerra de guerrillas. Neste caso, a guerra cultural. Quizás a pregunta era un pouco aberta, era un pouco máis como podemos nos desde o noso posto de divulgación facer máis atractiva esa cultura propia para que a xuventude a prefira versus a invasión pois asiática desde Corea e Xapón ou a invasión desde Occidente coa cultura americana que se apropiou da cultura sajona. Vale, Eu non penso que sexa... Perdón, Fernando. E é dicir que volvo ao mesmo, a guerra de guerrillas individual. Quero dicir, eu hai un par de anos dirixín unha campaña de Mundo de Tebras, de Changeling, Laura foi unha das xogadoras, pero que estaba ambientada en Galicia. Quero dicir, todas as quimeras estaban baseadas nas lendas de aquí, e bueno, pois moitos dos xogadores xa coñecían todas estas cousas, pode que non todas, algunhas foron coñecendas polo camiño, e bueno, foi o meu gran de area para que a xente, a través dun produto mainstream, como pode ser Mundo de Tebras, acabase entrando na cultura galega. Eu estou moi de acordo con Fernando disto, partía excelente, por certo, Fernando, pero dicir que para min isto, o camiño se fai andando. Entón, se vas a escribir, escribe con folclore galego, mete as personaxes e recordar tamén que o folclore non é só o folclore antigo, o folclore tamén é o folclore moderno, por exemplo, Roma Santa ou Lobisome é folclore galego, pero un folclore máis moderno. Iso tamén é folclore. Eu metín fai pouco nunha... Bueno, fai pouco non, publicouse fai pouco o bar Baiona de Vigo. Non se vos acordades, pero era un bar de mariñeiros super mítico que pechou xa fai algúns anos, no que só servían durante toda a noite espaguetis e cocido. Iso é folclore de Vigo. Iso está no acervo popular, igual que está o señoriño que iba co periódico dando voltas. Iso non é folclore, é historia da cidade. Entón, folclore son moitas cousas e canto máis os usemos, máis vivo está. Sabedes isto de se a xente deixa de creer nas fadas, as fadas morren? Pois entón, non queremos que o folclore ni que a historia do noso pobo morra, así que temos que usala e falar moito dela. Penso que non hai que facer... Bueno, podense facer moitas cousas, non? Pero tampouco creo que o folclore a historia de Galicia é suficientemente interesante, diversa e moderna como para que non teñamos que facer moito máis alá que falar de ela. Por exemplo, e con isto se acabo que me enrollo, cando eu entrego unha historia, unha aventura, un xogo e ten folclore galego, o primeiro que leo da editorial é jolín, Laura, que original. Eu penso, pero se di unha patada saírme 4 disto. Que non collín nada especial, que collín o millor, pois, eu que sei, un xan. Collín un xan. E de repente, ¡buah, qué criatura tan original! Y yo, Wikipedia en gallego, no, esto es criatura mítica gallega de toda la vida, ¿eh? No tiene nada. O as mouras, son cousas que aquí damos por sentadas e normais, que fora son moi descoñecidas e que chaman moita atención e dou fe de que gustan, porque eu, xa vos digo, o sea, cada vez que mandaba con folclore galego é un exitazo super original e maravilloso porque non o coñecen. Nombrastes dúas criaturas mitolóxicas apunteinas e vamos a falar delas un pouco máis adiante para que a xente que quizás non este familiarizado con ela poida falar. Sobre todo, dos mouros e das mouras sí que vos vou a presionar bastante un pouco máis adiante nesta mesa, porque hai moita xente que os confunde cos árabes. Entón, vamos a charlar de eso. Pero antes, e xa deixando atrás un pouco este aperitivo co que abríamos, vamos a comezar a falar de mitoloxía. E vamos a abrir
falando de lendas e ambientación. Normalmente, cando unha partida de rol comeza, ambiéntase por defecto, salvo que se diga o contrario, todo o mundo asume que estamos falando dunha baixa idade media con fantasía ambientada en Centro Europa. Entón, gustaríame que cada un de vos poida contribuir nesta mesa compartindo unha lenda que nos poida servir como apertura de aventura ou unha ambientación mitolóxica galega que contribuir a que xente que nos estea vendo poida incluílo nas súas partidas de rol. Quen se anima a comezar? Eu mesmo, xa que xa teño unha partida en proceso ambientada nesas zonas. No meu caso, son unha máster que se especializa no ámbito do terror e no comezo da miña partida ambiéntome sobre todo poñendo de exemplo unha cantiga que converteuse en unha canción que agora podese incluso escoitar por Spotify, na lenda das lavandeiras. En concreto, na escuridade na que se contaban, entre foliada e foliada, cando os xoves os rapaces, despois de estar moendo a fariña, baixaban polo bosque, polo lado do río, e nesa escuridade era cando as bestas, cando as mesmas lendas dos monstros cobraban a vida, e eles tiñan que enfrontarse a isto. Entón, nesta ambientación da escuridade, da luz temblorosa dunha vela, da mesma auga que vai caendo polas pedras, escúchaste os teus susurros, é no momento no que todos os medos de todos os xogadores nesa antigüedade dos rapaces como eu, que son bastante xoves, ou como calquera das persoas que poden, incluso máis maiores, que poden estar escoitándonos, é cando o medo, no meu caso, e a sensación de que algo está virando, empeza. No meu caso, a miña ambientación preferida agora as miñas partidas máis centradas nos escalofríos no teu pesco. Genial. Se alguén quere seguir, non quero monopolizar. No, prefiro que continues un chisquiño máis, acabes de describirla, entrar todo. Creo que estábamos todos escoitándote embelesados, entrando na ambientación. Home, debo dicir, a miña especialidade que máis me gusta. Non só é o ruido, o propio bosque que na súa nebla, nas tebras que nos acechan, é o que nos leva a propia historia de terror e do propio medo, senón tamén o descoñecemento de que hai dentro deste bosque. Galiza segue sendo unha zona con un montón de diferentes montes e bosques, ríos que aínda están bastante por encontrar pequenos factores. E non só isto, os propios castros, o seu misterio. Para que non os saiba, os castros son os restos prerromanos que poden atoparse, por exemplo, en Galiza. Os seus círculos, a estas pedras tan antiguas que poderon ser e poden seguir sendo casas, trampas de criaturas que non somos capaces de ver, é o mesmo que pode levarnos dunha maneira tan profunda a tensión como os vampiros que poden usarse agora de maneira tan común. Os silbidos do vento pasando entre as pedras, as sombras que fanse polo lume, todo isto é unha acumulación e é como un pequeno torbellino, un pequeno tornado que pode levarnos a unha ambientación perfecta e que está a 4 pedras da casa
nunca mellor dito. Porque ao final este ambiente case de castros, de zonas que parecen recién saídas de contos de fadas, tamén pode ser recién saídas de contos dos máis oscuros soños, das máis oscuros pesadelos. É simplemente saber enfocar as cousas que temos tan cerca da casa e que de pequenos o mellor facíanos temblar a un ámbito no que podemos controlar. No meu caso, a partida que teño preparada, chamaste Think Candles, o sistema, unha moi similar vou levar este sábado a unhas sesiones de rol en galego que van a facer en Coruña, chamase A Última Noite, e nos os castros no que a acción comeza. Na mesma oscuridade é donde temos que sobrevivir. É donde temos que huir desas tebras para poder levar a nosa vida nas nosas mans e conseguir que quede constancia da nosa existencia. Genial. Gracias por compartir. Vouche parar aquí así un momentiño. Antes de dar paso a outro compañeiro, temos unha pregunta no chat, coméntanos que nunha partida de Home Lobo en Santiago o seu mentor foi inspirado en Miro Pereira, o de Platos Combinados. E pregúntanos si eso conta como folclore moderno. Esto creo que Claro para que Lau. sí. Claro que sí. Claro que sí. O sea, por favor, sí, gracias. Sin duda. Todo isto é historia do pobo. E que ten o sea, o impacto cultural de Platos Combinados é eterno. O sea, é como Galloso folclore. Ana Quiro folclore, claro que sí. O sea, como se chama? A Miss Vaca é folclore galego. E que ao final faise propio da noso pobo e da nosa cultura. Faime moita graza o paralelismo porque na miña campaña de Changeling o mentor do personaxe de Laura era precisamente un cociñeiro real dun restaurante real de Vigo, Marcos da Coruxa. Dime por chat que tamén é Andrés do Barro, con moitas exclamacións. Falando de folclore moderno, quería apuntar que fai pouco liño o profesor Manuel Gago que, bueno, en 1898 en Vigo probouse un proxecto de submarino que está agora no Museo do Mar que inventou Sanjurjo Badía. Bueno, quedou constancia nos periódicos na época, a sociedade fixo seco, e ao parecer o pai ou un parente de Manuel Gago, cando era pequeno, lle falaba de que había un home moi listo que inventara unha máquina para navegar polo fondo do mar a pedais. Eso tamén é folclore moderno. E, Alexandre, xa que che teño a ti, compartes ti a túa lenda ou a túa ambientación na mitoloxía galega? A miña orientación, pois eu non vou falar tanto de lendas como de realidade histórica. En concreto, da revolta dos Irmandiños, a final da Idade Media. É un período de crise no que, por un lado, a fame e a guerra entre os señores feudales pois, crea unha situación no que o home da pé di basta. E primeiro, a baixa nobleza que quere, por un lado, protexer os seus privilexios frente aos abusos dos grandes nobres, e logo sí que os viláns e os burgueses das cidades, e finalmente os campesiños, e toda Galicia convértese nun polvorín, ata que dice que xa basta e abaixo as fortalezas. Entón, pois, temos aí un lume que se espalla por toda Galicia, na que toda a sociedade se pon en movimento, na que as torres van caíndo unha tras outra, onde os señores lobos fuxen fora de Galicia, e por un momento, pois, o poder queda en mans das cidades, queda en mans do campesiñado. E deste xeito, pois temos un período de oportunidades con unha ilusión que por desgracia eso temporal,
pero que permite crear unha serie de aventuras, de unha serie de situacións que o tempo tamén se converteron en lenda, máis alén do que foi a realidade histórica, máis alén do que foi a rebelión dos señores e logo o aplastamento da rebelión por parte do rei coa complicidade dos bispos e da grande nobreza. De feito, diría que a Revolta dos Irmandiños xa inspirou un xogo de rol en vivo que tuvo varias edicións, Irmandiños a Revolta, no que se escenificou a loita entre señores e campesiños no castelo de Monterrey, en Verín. Se non me equivoco, creo que este facendo a festa en honor a esta revolta, se non me equivoco. Sí, o tema dos Irmandiños tamén está, digamos, tendo repercusión, máis algo que foi ali en Castelos de Monterrey fai uns anos. Tamén se está escenificando, por exemplo, o asalto ao Castelo en Vimianzo e tamén en outros lugares. Tómase a Revolta Irmandiña como unha referencia para facer unha festa ou unha escenificación de raíces históricas, pero no que moitas veces, máis alá da realidade histórica, tamén se mezcla a lenda do que realmente ocorreu. Coméntanos no chat que temos aí compañeras que van a participar nunha en setembro en Vilanova dos Infantes, así que parece que está bastante vivo o tema. Unha cousa antes de cambiar, Alexandre, dixeches na Idade Media, a Idade Media é un período moi amplio, non sei se nos podes dar unhas datas un pouco máis concretas para que nos este vendo, para que se faga unha idea do contexto histórico mellor. Pois a Revolta Irmandiña é xa, digamos, como por así decirlo, é como o acontecemento que marca o fin da Idade Media en Galicia e abre a Idade Moderna. É o fin dos grandes señores feudais e a chegada, digamos, do poder absoluto, do poder máis centralizado. Houbo varias revoltas irmandiñas, pero a máis coñecida, a Gran Guerra Irmandiña, foi entre os anos aproximadamente 1466-1469. E do mesmo xeito que en Europa é unha época de cambios, tamén se producen outras revoltas en Transilvania, en Francia, en Cataluña, en Valencia. Pois estas revoltas populares ou non tan populares, moitas veces son revoltas, son enfrentamentos dentro da propia nobreza. Pois digamos, son unha serie de acontecementos que acaban que a Idade Media e comezan que a Idade Moderna. É aquí onde está Doña Urraca? Ou aquí estou eu? Non, Doña Urraca é do século XI. É, digamos, a guerra entre a raíña Urraca e o seu fillo, apoiada polo seu marido Alfonso Batallador, pero, bueno, iso é o século XI, e tamén Xelmíres polo medio. Iso tamén é outro período de crise moi interesante, pero xa sería de unhos séculos antes, do século XI. Pois, gracias, Alexandre, por traernos un contexto histórico que... dalle. Quería facer un pequeno apuntamento ao tema de que en Galicia temos historias reais que aconteceron que son alucinantes para partidas. E quería deixar como semente de aventura para que a busquen pola súa conta e os que nos están escoitando que miren a historia de Dona Inés de Castro, que é unha historia auténticamente alucinante de terror e intriga de palaciega. Pero está ben documentada ou está como Wiki Galipedia, que son dúas liñas sin máis detalle? Que diga o historiador. Non, está ben documentada. De feito, tamén ten a súa parte de lenda e non sei se hai algunha novela do século XIX. Inés do Castro, todos os xeitos, foi, creo que do século XIV, se non erro. Pois apuntados quedan os deberes. Gracias, Alexandre, por mostrarnos como non só lendas mitolóxicas, sino tamén a nosa propia historia pode derivar en proxectos de rol. O tempo, a medida que se construe tamén o relato histórico, por moitas veces engádense ou novos persoaxes, ou novelase, ou se crea unha lenda a partir de feitos reales. E, Moreiras, douche a ti paso, xa que... Vale, pois eu veño traervos un setting de campaña. Veño falarvos da Lagoa de Antela, que en realidade foi un lugar real. Quero dicir, foi unha lagoa de 3.600 hectáreas que existiu na comarca da Limia
ata mediados do século pasado. Foi un humedal super importante a nivel cultural e biolóxico, ata que chegou o franquismo e dixo isto hai que desecalo e sementar patacas en todo este sitio. En este momento, a día de hoxe, pois, basicamente, son toleiras. O que pasa é que, quero dicir, é unha zona que ten as capas freáticas moi sensibles e cando chove un pouco, parece que a lagoa quere volver a xurdir. Pero bueno, que iso, que fora de estar un poquinho enchoupada a terra, que parece que non ten traza de que vayamos a recuperala. É moi curioso porque iso, a lagoa de Antela non ten unha, senón que ten dúas lendas. Unha que é para settings de terror e outra que é para settings de fantasía. A de terror é a historia... perdón, a de terror sería a historia da cidade de Antioquía, que é unha cidade que dicían os paisanos que estaba construída no lugar onde estaba a lagoa, pero que fora destruída pola ira de Deus por render culto ao galo, é dicir, por facer un culto idólatra e pagán. Dicía a lenda que no fondo da lagoa de Antela aínda se podían ver as torres dos campanarios dos templos e que en determinadas noites ou en determinadas circunstancias podían oírse ruidos diversos, como os cantos dos galos ou o repenicar das campás. Esta historia de xente pagá que había aquí e que foi aniquilada, pois é un básico da historia. Basicamente é o modelo estándar polo cal o catolicismo facía unha demonización dos cultos antigos. Probablemente nas terras do Val do Limia sí que houvese, bueno, probablemente non, seguro que había cultos pre-cristiáns que tenían que ver coa historia do galo. O que pasa que iso xa está abandonadísimo e esquecidísimo. E só quedou esa historia de medo de, mira, que se non és un bo cristián e lle rezas a Deus, podeche pasar o que lle pasou a xentes de Antioquía. Iso por unha banda. E pola outra, dice que na Lagoa de Antela é onde está enterrado o propio rei Artur. Quero dicir, non estamos falando dun calquera, estamos falando de palabras maiores. A Lagoa de Antela era a Avalon galega. E isto ven a conto de que en realidade a materia de Bretaña, todas as historias de Camelot e da Mesa Redonda e dos cabaleiros heroicos foi moi importante en Galicia. Quero dicir, tanto na antigüidade, quero dicir, nos tempos dos trovadores, todos estes temas estaban vivos e quedou un bo pouso de todas estas cuestións aquí. Tanto pouso quedou das historias artúricas neste folclore galego que temos que ter presente que o Santo Grial aparece como peza central do escudo de Galicia. E bueno, todo isto acabou chegando a futuro. Quero dicir, temos autores como Álvaro Cunqueiro, Méndez Ferrín ou Darío Xoán Cabana que fixeron relatos artúricos dentro do que é literatura galega moderna. Así que iso, o de... A ver, evidentemente, sendo como foi Artur un rei que probablemente fose ficticio, quero dicir, que me contradiga se preciso o señor historiador, pero en principio non temos demostración ninguna de que houbo unha persoa que exerceu ese poder e tivo ese título. Así que iso, que se estivo en Antela ou estivo en Avalon cando enterraron, podemos xogar con todas as historias. Eu, como galego que son, defenderei sempre que está na provincia de Ourense. Quería mencionar, ahora que falas da materia de Bretaña en Galicia, que na provincia de Pontevedra, no municipio de Golada, hai un pobo que se chama Merlín. E non é, digamos, unha coincidencia toponímica, non. Está bautizado pola materia de Bretaña. Coméntanos Curiosamente, en filoloxía, unha das cousas que estudamos é a posibilidade da existencia de Rei Artur como rei celta, ao final os celtas estiveron
aquí en Galiza e tiveron moitísima influencia o que é a nosa cultura a día de hoxe. De feito, os celtas estiveron dúas veces. Primeiro, originariamente, e logo na migración do bispo Maelok, que fundou a diócese de Bretonia. Non é agora o máis aceptado que fomos nós os galegos os que se foron para o norte e constituíron aos celtas, emigrando... Hombre, eu tendo en aquí. conta a nosa sed de viaxar e de emigrar, eu penso que isto foi bidireccional. Me refiro, teño Eu probas? tamén, claro. Non, teño dudas ninguna. A min pareceme que non hai que facer aquí unha competencia de non, simplemente que ves perfectamente que hai unha costa en plan de Galicia, Asturias, Cantabria, Reino Unido, Bretaña, hai claramente unha relación co mar e claramente un intercambio entre povos con cousas comuns e xa está. O sea, non creo que isto hai unha batalla de a ver quen invadiu ou colonizou a quen. Non, simplemente foi unha boa sinerxia e xa está, para que pelear. Un segundo, Mel, porque antes de que cambiemos de tema, coméntanos no chat en relación co que decía Moreiras de será real, será mentira, estará ou non estará, coméntanos no chat que é un tema similar á tumba do apóstolo, que tamén ten aí unha lenda bastante chula da súa chegada e unha realidade por detrás. Non sei se alguén quer comentar ao respecto. Porque tamén pode dar para partida, non? Pois sí, a verdade é que sí. Ademais, eu estou vivindo en Santiago e é unha das cousas das que máis se presume lo que vende sendo a cidade de Santiago, e incluso podes baixar e intentar visitar a cripta, e todo ese misterio alrededor da vida desde realmente estivo aí, se non estivo, e todos os milagros que hai ao redor, porque un das cousas que dicen que pasou para indicar que esa foi a tumba foi unha especie de chuvia de meteoritos que caeu sobre exactamente onde estaba a propia tumba deste apóstolo. Eu creo que podría dar para unha partida longa, bastante longa. Bueno, Coolboy, que non lo pusestes no chat, se nos queres deixar máis detalles da inspiración que usaches para a partida, lémoste. Lau, quédanos a túa lenda, a túa ambientación. Eu teño dous cousas. Unha está relacionada co que dixo Fernando e a min pareceme increíble e maravilloso a cantidade de lendas que hai en Galicia sobre povos enterrados e desaparecidos, que en algúns casos é verdade, porque logo en terras ali había un pobo. Como desapareceu ese pobo? Non se sabe, pero a lenda di que ali había un pobo e que desapareceu porque patatas, según o catolicismo, maldición divina, según o resto do mundo, pois a saber que pasou, pero é que temos un montón, é increíble, increíble. Normalmente son castros, pero logo tamén hai outro tipo, pois, poblacións máis modernas. Entón, mólame moitísimo, me pareceme super guai. E hai outra cousa que me mola un montón, que é tamén folclore un pouco máis moderno, que é a chegada do tren, das presas e da luz nos diferentes povos. Por exemplo, a miña abuela sempre conta que a única casa que quedou sen luz no seu pobo foi a da súa avoa. Por qué? Porque a súa avoa negouse a ter luz eléctrica na súa casa. Tiña velas, porque a luz era unha cousa fea, mala, non a quería na súa casa, punto. E isto pasaba. Cando se acabou de construir tanto a presa do Freixo, que a miña familia é de Sazoa, como cando chegou o tren, hubo unha oleada de suicidios. Por qué? Porque era fácil. A presa estaba aí, o tren iba moi rápido, oleada de suicidios, porque era fácil patarse, máis fácil que o acceso que tiñan. Entón, hai un impacto para ben e para mal en todas estas modernidades cando chegan a un pobo que tamén é parte interesante. O de que sexa fácil matar fai que sexa obrigatorio para min mencionar que, bueno, eu teño familia no Ribeiro, a todos os represaliados do franquismo que ian fusilar, levábanos á ponte ferroviaria do encoro de Castrelo, e, bueno, pegabanlles aí os tiros e logo botaban os cadáveres ao río. E ti, aí non... nesa zona tese moitos cadáveres recuperados porque a xente ia río abaixo a coller o morto da familia. A ver, folclore, queres que non? O que comenta Lau para min resona extremadamente cercano ao novo Halo de Vigo, non? Sí, que conste que agora estamos nunha época máis moderna, é unha serie de cando ti
deseñas un novo edificio, un tal, tens que cumprir certas normas de seguridade e recomendacións, entre elas está non facer estas cousas fáciles. Pero non sei canto costou, 7 millóns? 3 ou 7? Non Demasiado. recordo, pero unha... Sí, en 7 millóns no presuposto para poñer, non sei, unha pantalla, unha rede, algo para que a xente non... No, aparte de que somos unha das zonas de Europa con maior índice de suicidio. Sí. Sí. Vou a reconducir para manter un tono alegre en isto. Parece que demos en algo bastante interesante co tema do apóstolo e a ambientación de Moreiras, porque parece ser que alguén utilizou o apóstolo como un vampiro primixenio na súa partida e parece ser que tamén empregan o home lobo de Allariz. Non sei se alguén coñece o home lobo de Allariz e quere contarnos un pouquiño sobre ele. Eu non só coñezo, senón que subtitulei ao galego a película, así que eu vou dar un dato máis. Coñezo a un dos parentes vivos de Roma Santa. Laura coñece tamén, Laín. A ver, este non era lobisome nin nada, este era un asesino en serie. Probablemente un dos primeiros o primeiro que teñamos documentado en Galicia. Básicamente ia matando xente, sobre todo mulleres novas, porque era unha persoa moi perturbada. Isto está documentado, quer dicir, este señor foi apresado, foi levado a Suiza e acabou morrendo na cadea. Este home, antes de ser o lobisome de Allariz, tiña outro alcume, que era o que un alcume moito máis clásico, que eu lembro oír na aldea da miña avoa para poñerlle medo aos nenos, que era os sacauntos. Básicamente porque o señor Roma Santa quitaba a graxa ás súas víctimas para facer xabón. De aí o de sacauntos, que podías andar ti polos carreiros, topar cos sacauntos e que te matase para levarte os untos. Bueno, e iso, efectivamente, o mito dos sacauntos ten o pouso, a base confirmada de realidade de Manuel Blanco Roma Santa, que foi un asesino en serie de finais do século XIX. E por que chamaron o home lobo de Allariz? Porque no xuicio como defensa dixo que era un lobisome que estaba maldito. Alexandre, tiñas a man levantada. Sí, quería dicir que realmente o mito dos sacauntos é, por así decirlo, é o vampiro da Península Ibérica. Hai casos por toda a Península Ibérica porque precisamente existía a crenza supersticiosa de que o unto humano pois era o bálsamo curativo dun montón de doenzas. De feito, por exemplo, creo que foi en Viveiro, se mal non lembro, no século XIX, houve un farmacéutico que, bueno, que a xente de Viveiro asaltou a botica, romperonllo todo porque correra o rumor de que vendía unto humano. E era ilegal? Por suposto, vamos, o que xa sabemos, pero, por exemplo, creo que foi polo sur de España, non me acordo agora o pobo, que foi, houbo un curandeiro que matou un meniño, secuestrou e matou un meniño para facer bueno, para porlle o segundo a un home que estaba morrendo. E o caso, pois, saltou nos periódicos, bueno, ao final detuveron os secuestradores, o propio curandeiro, condenaros a morte, por suposto. Pero, bueno, como ese, houve tamén máis casos, porque, aparte, a lenda dos sacauntos na Península Ibérica e tamén en outros países, ten esa base real de que xente movida pola superstición, pois moi posiblemente chegase a recurrir ao asasinato, sobre todo de nenos ou de persoas indefensas, para obter esa sustancia e utilizala, bueno, un pouco co que pasa hoxe cos cornos de rinoceronte ou cos cairos de tigre ou cousas que se dan propiedades milagrosas, vamos. Mel, tiñas a man levantada. Sí, que seguindo esta mesma línea está a famosa vampiresa de Barcelona, sí, que é como unha das máis coñecidas por esa zona como asasina en serie e que facía iso con nenos, exactamente. Movida por esas crenzas, utilizaba restos humanos como en forma de curandeira para sanar a xente con máis diñeiro. Iso xa é, se non me equivoco, do século XIX, xa máis cerca do noso tempo.
Coméntanos no chat, isto está gustando moito este tema. Estános comentando un par de temiñas. O primeiro, seguindo co fío que estades falando, é como fai relativamente cerca, non? Porque incluso nosos avós o viviron, esas crenzas, esas supersticións incluso provocaban que se matase a xente seguindo superstición, non? Pois, se matas ao albino dá boa sorte, ainda seguro que... Entón, non sei se tedes algún exemplo de superstición galega que levase a casos extremos. Sopra ben. Eu teño o do curar co coitelo de metal vello. Vale? Iso na miña familia está como super extendido, que iso pasaba. Era que co coitelo de metal vello cortabas o mal. Por exemplo, un herpes, destos, claro, antes había pedir os tratamentos, entón eran moi agresivos, ou, por exemplo, o típico os abañóns. Entón, iso, o sea, en plan folclore barra eponías en tal, entón curada, iso super, vamos, super interiorizado como parte do folclore familiar na miña aldea, sobre todo. E coméntanos no chat un concepto que é a rampona. Non sei se a alguén lle sona. Alexandre, tiñas a mão levantada? Quería, preguntabas por algún caso dunha superstición que levase a unha morte. Pois hai un pobo no que vivía unha muller moi anciá que acusaban de bruxaría, decían que era unha bruxa, e finalmente varios vecinos collérona e queimárona viva. E dende entón a xente do pobo lles chaman os queimavellas, a raíz deste incidente que foi no século XIX. Queima unha vella unha vez e chamante queimavellas. Eu para ir polo bo debo comentar unha lenda que temos cando menos na costa das Rías Baixas, que é a da erva namoreira ou erva de namorar. É a armeria marítima, é unha flor blanca que se dá sobre todo eu sobre todo atopoa nas zonas rochosas da Costa da Vela ou das Cíes. Nas Cíes non se pode sacar Parque Nacional, lembrade. Básicamente a lenda di que se cortas unha desas flores e lla metes no peto a persoa que queres que se enamore de ti, pois vai caer prendada ao instante. E eu debo dicir que eu unha vez atopei nun peto unha erva namoreira. Así que a xente segue crendo niso. É como a erva de mortos, erva de vivos. Houve moitas intoxicacións por ela. En concreto, tamén é da Costa da Morte. É unha erva que é coñecida por ser extremadamente venenosa e en pequenas doses sírvese como un forte alucinógeno. Chámase erva de mortos, erva de vivos, porque primeiro se a tomabas podías sentir como que voases e como que a túa alma saía do corpo, e tamén críase que podías utilizar esta mesma erva para cruzar entre a fina línea nese momento que críase entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos para visitar a alguén ou para facer calquera tipo de conxuro, ou tamén para fingir a túa propia morte. Aínda hai casos de intoxicación por xente que intenta facer conxuros con esta erva e está aí moi mal porque Pregúntanos no chat. Oi, Mel, pregúntanos no chat se esa erva é o estramonio. Sí, é o estramonio. Aí estamos. Vedes, esbardallando enseña tamén de vez en cando algo útil. Non vos pasedes co estramonio. Queredes comentar algo máis sobre este tema? Ou se non pasamos directamente ás criaturas mitolóxicas? Sí, eu quería suxerir que tamén un poquinho de deberes, porque en Vigo temos unha illa coñecida como a Illa de San Simón que ten unha cantidade de historia dende os seus inicios brutal e que podería utilizarse como base para unha aventura pequena ou unha campaña máis grande según o que prefira a persoa de diferentes momentos da historia ao longo e tendido. Non fagas spoiler porque eu a miña criatura que traio aparece en San Simón. Pois non direi nada máis.
San Simón é un sitio moi misterioso, hasta os festivales de música non che din o cartel hasta que chegas á illa. Sí, e o feito de que non podes entrar dependendo das correntes. Pois, Isto pois, é real. oi, perdona, remata. O feito de que a illa de San Simón é moi coñecida por todos os edificios históricos que hai dentro, toda a historia que ocorreu, e por un factor moi divertido. Se queres ir en Deixa, barco, tens que ir con unhas condicións, porque senón non podes entrar dentro da illa. vale, vouche parar aquí antes de que spoilemos demasiado de Moreiras que ven a continuación. Sí, pobre. O chat, eso, vos seguide preguntando, eu sigo lanzando as vosas preguntas a este plantel de grandes expertos, como estades vendo. E ahora, mentras tanto, imos pasar a criaturas propiamente ditas. Estamos cansados cando roleamos de empregar dragóns, sereas, criaturas de nombres que non sabemos pronunciar pero que nos atrevemos e en cambio olvidámonos de criaturas máis cercanas a nós como as mouras ou as lamias. Entón, vamos a charlar de criaturas mitolóxicas pero máis cercanas ao noso folclore. Vamos a empezar desta con Lau. Vale, genial, porque eu teño moitísimas ganas de hablar do Gatipedro. O Gatipedro é unha criatura mitolóxica galega relativamente recente, de feito é do século pasado, porque isto é fillo de Álvaro Cunqueiro, foi a primeira vez que falei. O Gatipedro é simplemente un gatiño branco que ten un corno así na cabeza e que fai mesar os nenos na cama pola noite. Xa está, fin, punto. E parece como a retranca feita a criatura. É a nación galega nun becho. E ademais é un gato. É un gaticornio que fai mesar os nenos, é maravilloso. O sea, é a mellor criatura do folclore galego. Cero probas, cero dudas. Podedes loitar contra min nesto, pero é un gato, así que eu penso que xa gañei. A que anos deixas de ser neno para o Gatipedro? Digo, para as excusas. Eu teño que decir que levei un Gatipedro nunha partida como animal de compañía. Na partida con Fernando, o Gatipedro facía mesar a todo o mundo, dicir, estás nunha reunión social super importante na festa de Mimi, de bla bla bla, de Puturu de Foix, me está chocando as narices o príncipe de non sei quen, a mesar. Esa apunto má. E tamén hablar realmente do Xan. O Xan é unha sombra, vale? Pero é a túa sombra. Es ti. Vas morrer. Esa está, ese é o noso Xan. Tamén moi guai. Que quere decir que vas a morrer? Que se ves a túa sombra, se ves o Xan é que morres? O que pasa é que o Xan aparece e parece ti logo pouco a pouco vai acabar sendo ti. Igual tires cada vez máis sombra, o Xan é cada... Ese rollo. Como doppelganger inglés? Algo así. Sí. É chungo, Xan. O sea, sería un pouco como se a sombra de Peter Pan intercambiase o sitio con Peter Pan. Ese rollo, como se a sombra de Peter Pan cada vez fose menos sombra e ti foses máis sombra, sabes? Que, bueno, tamén sabedes que en Galicia unha das cousas que nos pasa é que por cada criatura hai 5 lendas e 5 versións. Por exemplo, hai moitísimas versións de como chegase unha persoa a ser lobisome, vale? Porque come moita carne, por unha maldición dun familiar, porque o atacaron os lobos, o sea, hai 5 ou 6 versións diferentes, así que do Xan tamén hai como as que queirades, igual que as mouras, pero o fundamental é que é unha sombra que es ti e posiblemente acabe sendo ti, e iso non está ben. E como as correntamos? Dinos as lendas, como podemos salvarnos? Pois non teño resposta, non encontrei ninguén resposta de como escorrentala. É como a Santa Compaña, unha vez que te pillou, que faz? Esperar a seguinte víctima. É a única que ten. Así que o millor é unha cosa de partida atopar un Xan e librarte de. Acompañado dun Gatipedro. Igual se o Gatipedro che fai mesar se escorrente ao Xan. A mellor criatura, o sea, eu xa sei que va a distraer criaturas estupendas, pero logo podemos hacer unha votación no chat e vemos cal é a mellor, pero eu penso que Gatipedro debía ganar. A ver, tendo en conta que hai un montón de gatos no streamos e de fondo, seguro que sabemos o que gana. Pregunta, o sea, coméntanos sobre Pedro Chosco desde o chat. Alguén conoce a lenda detrás de Pedro Chosco? Pedro Chosco, non sei se como a tía Xoana, que é unha bella torta
que vive nos fallados. E que se alguén se queda atrapado no fallado ou pechas a porta, pois devora na escuridade. Non sei se Pedro Chosco... Bueno, Pedro Chosco creo que tamén seducía as mozas, se mal non lembro. E non as deixaba traballar, porque lles cantaba, as louvaba, entón as distraía. Entón, pois, había unha cantiga que non me acordo da cantiga, pero basicamente era unha cantiga para dicirle a Pedro Chosco que deixase as mozas tranquilas. Todo isto lévanos a un tropo, quero dicir, as historias do Pedro Chosco ou do Sacauntos e todo isto son un tropo da literatura universal. Son os contos de advertencia que pasan de xeración en xeración para que, por exemplo, non te metas no fallado non porque son monstruos, sino porque é un sitio perigoso onde pode caer un móvil en riba de ti e aí quedas. Ou que non, ou isto que molestaba as mozas, non fales con descoñecidos mentre estás traballando. Quero dicir, isto é un universal, pero claro, cada cultura ten os seus. Non te cases cun señor que non che deixa traballar. Esa frase. Eu entendí exactamente iso. Eu recordei que escutei a miña abuela dicéndome ti independencia económica sempre. Sí. Sí. Non te cases cun É señor que que vos parar aí. a maioría da mitoloxía é iso. Son contos enfocados a que os nenos aprendan leccións vitais e eviten o perigo. Aquí coméntanos desde o chat E que... do San que aprendemos? Porque do San non aprendo nada máis que a medo. Dos que aprendemos, non te O fías nin medo da é tua sombra. seguridade. aprendemos a Ou non te inevitabilidade fices da da morte. xente tamén. Coméntanos no chan que Pedro Chosco en algunha parte de Galicia é máis ben o Morfeo galego ou o Sandman, para entendernos. O home dos soños ou dos pesadelos. Pero bueno, sacaronos no chat a coca. E creo que alguén traía a coca preparada neste grupo, non? Eu traio a coca. Pois adiante. Non son da Ría Arousa. Bueno, a coca, ou como dicía Mel, as cocas, porque en realidade, non sei se foi Mel ou Lau, pero unha das dúas dixo que en cada zona teñen a súa propia variante do mito. En este caso, temos varias cocas por todo o territorio. Que é unha coca? Básicamente, a coca é un dragón, que dis, é o monstro de sempre. Un dragón, efectivamente, probablemente sexa o monstro máis universal que hai, porque non é eso que os nórdicos teñan dragóns, os saxóns teñan dragóns. Nós temos dragóns, o cristianismo ten dragóns, os chineses teñen dragóns, os xaponeses teñen dragóns, en África non sei saberá, pero seguro que hai, porque, quero dicir, é algo que forma parte da conciencia universal. Dinosaurio. Por aí veñen os tiros. A ver, a coca en Galicia, basicamente, é iso, un monstro de tipo dracónico, polo xeral non moi listo, porque en outras culturas sí que hai dragóns que argallan, que teñen aí moitas cousas. Temos aí a Smaug, ou temos ou dos nivelungos. Ese sí eran dragóns inteligentes. Efectivamente. Pero a coca non, a coca é basicamente un monstro que ataca as mozas, unha vez máis volvemos, ataca as persoas máis vulnerables e que acaba sendo derrotado nun acto heroico. Os detalles sobre o acto heroico varían dependendo da zona. Isto das cocas témolo documentado en Galicia desde o século XV. O primeiro documento onde aparece detallada a derrota da coca é na celebración das festas do Corpus de Ourense. Isto volve a traernos unha vez máis a algo que xa comentamos. O catolicismo acabou collendo moitas das lendas que había polos sitios e acabou adaptándoas para a súa propia axenda. Unha cousa que sí que teñen en común todas as festas da Coca de Galicia é que se celebran os xoves do Corpus. E, bueno, outro detalle que pode ter é que unha das celebracións habituais nestas festas é que se fai o baile das espadas. O baile das espadas, basicamente, saen os mozos con espadas de pau e fan un baile así como simulando un combate. Esta cousa, que tamén é bastante habitual en toda a cultura occidental, en Galicia acabou converténdose nunha das danzas brancas. As danzas brancas, basicamente, son bailes tradicionais que se fan en honor da Virxe. Non sei se haberá máis, pero eu as que piloto son a das espadas, a dos paus, a das cintas e a dos arcos.
E iso, a das espadas, que en principio era unha recreación deste feito heroico da derrota do monstro, convertiuse nun festexo de verse. Pero bueno, volvendo ao chiste este da coca, hai moita xente que lle chama moita atención de por que lle chamades coca ao becho en cuestión. Pois en realidade coca é unha abreviatura doutro monstro que os que xogades Dungeons tamén coñeceredes, que é a cocatriz, que ven do latín vulgar medieval calcatrix, que quere dicir crocodilo, que basicamente, e aquí imos retomando co que dicía Laura, un crocodilo non deixa de ser un dinosaurio que sobrevive ata agora. Basicamente, a lenda do dragón ven dos grandes réptiles que aínda siguen existindo e dos cales quedaron restos fósiles de réptiles absolutamente gigantescos. E iso, lembrade, a nosa coca é por cocatriz. Simplemente. Cantas temos? Temos moitísimas. A máis, bueno, eu as que máis piloto, sendo como son de Vigo, son as da provincia de Pontevedra. E a que ten máis sona por aquí é a coca de Redondela. Que basicamente é a mesma historia, era un monstro que se dicía que vivía na illa de San Simón, que é a que queda diante da Redondela, queda un pouco afastada, é perigosa, non vaiades a San Simón porque ten unhas correntes terribles, e está a coca. O chollo foi que a historia conta que, bueno, que andaba aí atacando as mozas e as nenas e todo isto, e que nun momento dado os veciños reuníronse e mataron a coca, e quedaron victoriosos. Isto é, para min, o que fai a festa da coca da Redondela un pouco máis especial, que no canto de ser un cabaleiro ou un santo o que mata o dragón, neste caso foi o pobo, e que logo acabou celebrando coa danza das espadas que comentaba. Para min é o que lle dá un mérito máis especial. Porque, por exemplo, a xeito xeral podo comentar que temos preto de Baiona a coca de Sabarís, que basicamente foi vencida por uns cabaleiros que estaban baixo a protección de Santa Marta, que é a santa da parroquia, como non teñen a illa de San Simón, pois a illa da Ría, simplemente. Ou, por exemplo, temos o Becho de Cotobade, que, segundo en que parroquia de Cotobade esteas, puido ser vencido por San Xoán ou por San Miguel, pero que foi o santo personalmente. E logo, tamén onde celebra moito a festa da coca é na vila portuguesa fronteiriza de Monsao, que tamén afan no Corpus, polo que sexa, e esa é puramente a lenda de San Xurxo e Dragón, básica. Un cabaleiro cristián que vai, rescata a princesa, mata o dragón e gaña o conto. Aí teñen a historia religiosa pura. Parte do mérito da graza que temos en Galicia é iso, que cada lugar foi tuneando a historia do dragón para que en realidade o dragón fose o seu, fose o dragón da casa. E mesmo algúns sitios que non teñen historia do dragón, por exemplo, en Vigo non temos dragón propio, pero sí que temos na ladeira do Monte Galiñeiro un sitio que lle chaman a Cova da Becha, que din os veciños que é onde se refuxiaba a coca de Redondela, que claro, en realidade simplemente volvemos ao de sempre, era o lugar perigoso que había para os veciños de Zamáns, subir o Galiñeiro. E bueno, pois iso, é un pouco a historia de sempre, pero como vedes a historia de sempre contase distinta en cada sitio. Así como tamén debemos valorizar as nosas historias propias, nunca está de máis darlles un poquinho o repaso a esas historias universais que temos adoptadas. Yo solo un pequeño inciso, y es que para mí San Andrés de Teixido es el máximo exponente del catolicismo quedándose con cosas, porque no puede ser el pueblo más pagano del universo. O sea, me refiero, tú ves el mapa de San Andrés de Teixido y es la fuente mágica, básicamente es la fuente mágica, el pozo mágico, la ahora ermita mágica, pero probablemente cualquier otro sitio mágico antes de la ermita, el acantilado mágico, y es en plan de, ibas a recoger tus figuras mágicas que te bendicen en la iglesia, pero, o sea, me refiero... Es que de cristiano tiene la capilla y la chapita que le dieron por encima, pero es paganísimo. Pero xa que estás o tema, podemos aproveitar para que nos contes sobre a lenda de San Andrés de Teixido, que máis al lado de quen vai de morto, se non foi de vivo, pouca xente pode saber máis en detalle todas esas cousas máxicas que acabas de contar. Vale. No exactamente que... A ver, claro. A ver, ti
Se non foches San Andrés de Teixido de vivo, vas ir de morte nunha procesión de ánimas que van polo acantilado e pasan a outra vida. É dicir, simplemente, pois, en vez de ir directamente a outra vida, pois tes que dar un paseo. E aparte tamén ali véndense os sanandresiños. Os sanandresiños son unhas figuras de miga de pan. Este importante porque só hai como 3 familias que teñen dereito a vender sanandresiños certificados como sanandresiños e tiveron que demostrar que como durante 8 xeracións facían sanandresiños. E non é broma. Entón, son as figuras de miga de pan con colores moi vivos e cada un ten un significado diferente. Está, pois, o que é unha barquiña para os viaxes, o que é un santo para creo que este a sorte, está o corazón que para a saúde, o sea, cada un ten un significado distinto, para os cartos, para a saúde, para o amor, para tal. Podes comprar os soltos e podes compralos nun hilo, que tamén é de colorinchis. Bueno, catoliquísimo isto. Eu teño un apunte pagán para San Andrés de Teixido. Dai. Hai a xente di que cando vas baixando, cando vais andando ata San Andrés, que foi como fixen eu fixen a Romaría de San Andrés correcta, así que eu xa estou librado para que me morra, que non podes pisar os escarabellos. Hai a hostia de escarabellos pola parte de San Andrés. Din que, en realidade, eses escarabellos, moitos deles son as almas que baixan a San Andrés para conseguir a salvación. Así que tes que terdes un respecto. E tes que lavarte a cara e as mans na fonte máxica, que non é unha fonte máxica, unha fonte de auga bendita, bendita pola igrexa, bla, bla, a fonte máxica. Seguindo con esta línea, na miña familia falábase moitísimo de que cando ti ibas andando, facendo toda a ruta, non podías matar, non é ningún escarabellón, ningún animal, porque todos eses animais que ibas encontrando, se san lagartixas, se san escarabellos, se san abellas, se san o que sexan, eran esas ánimas que volvían. Non é que volvesen en incorpóreas, non, volvían en corpos de bechos, sobre todo, a facer esa mesma ruta agora cos vivos e moitas veces coas propias familias que iban en vida facendo compañía. O chat está máis en consenso con Mel, era calquera criatura viva nas súas zonas. A min dixéronme dos escarabellos. Eu non matei nada, así que eu creo que estou correcto. Non escoitei nada disso, pero como xa sabemos que aquí temos 20 versións do mismo, acepto todas como válidas. É bonito da tradición oral. Hai que ter narices para chamar sanandresiños, vale? Os puñeteros cachos de pan máxico pintados de colorinchis. É que catolicismo, por favor, un pouco de dignidade. É que, joa, nin disimulan. Bueno, non vamos a entrar aquí ahora contra a Iglesia e o neopaganismo, aínda que sendo de mitoloxía é complicado, pero sí que vamos a continuar falando de criaturas. Mel, creo que ti querías compartir algunha con nós tamén. Sí, eu levo sobre todo figuras femeninas da nosa cultura, en concreto dúas, logo iba a irme á figura dos trasgos, pero primeiro quería comezar coa figura da Lamia, que xa se coñece un poquinho pola... Falamos primeiro da Lamia e despois damos de paso para que Alexandre nos conte a súa e despois volvemos cos que tedes máis de unha. Vale. Sobre todo pola compañera, que tamén manexa esbardando, a figura da Lamia, aínda que é unha figura moi extendida polo que ven sendo toda Europa, é a figura da mitade muller, metade serpe, que no noso caso atopas en todos os ríos, como sobre todo nas partes da corrente máis forte, que protexía as augas. É como unha mezcla da figura da náyade grega como todas as figuras, aínda que é un poquinho menos coñecida, se pode mostrar a foto que vais mostrar dunha ruta que é en Santiago, que é unha ruta precisamente para nenos, moi sencillita, que ti vas encontrando estatuas de distintas lendas galegas e podes ler as historias nos QRs. Foi unha cousa moi bonita que fixo aí a Deputación, eu recomendo facela, eu fixela un par de veces, está moi ben.
na que se refire ao término lamia que se utiliza mundialmente. No noso caso, son as guardianas dos ríos que moitas veces levaban aqueles que se atrevían a romper esa pureza ao máis profundo da auga. Genial. Alexandre, queres compartirte algunha con nós tamén, non? Bueno, eu quería falar da Santa Compaña. Dicir que co nome de Santa Compaña, que de certo é un nome culto e unificado para un fenómeno que se encontra moi espallado por toda Galicia e tamén polo norte de Portugal, por León, por Asturias, e tamén ten outras manifestacións no que son os povos da Europa Atlántica. E como dixo Laura, basicamente todos os povos teñen as súas versións, os seus matices dun fenómeno que, bueno, que basicamente na maioría dos casos é unha procesión fantasmal, unha procesión de mortos que sae de noite e que vai guiada por unha persoa viva que leva a cruz e que se pola primeira persoa que se atope no camiño. Por outro lado, a Santa Compaña, habitualmente, a súa función é avisar de que se vai producir unha morte cercana. Se alguén ve a Santa Compaña e ve alguén coñecido que aínda está vivo entre os mortos, quer dicir que esa persoa vai morrer. Outras veces, a Santa Compaña maniféstase por unha penitencia, porque un pobo non fixo unha misa de Nadal ou porque algún dos feligreses fixo algún pecado que non confesou, e ás veces incluso chega ata o punto de manifestarse para castigar alguén mellor descreído ou que non asistiu á misa ou que se burlou dos santos, aparece na noite, levanta o no ar mallar. Bueno, a procesión normalmente pues, son ser un grupo de figuras vestidas de loito ou coas mortallas de morto. Ves anticipado polo cheiro dos cirios, a cera queimada. Se atopas con el, pois o guía que leva a cruz, pois pasache a cruz, e entón estarás condenado a acompañar a Santa Compaña todas as noites e irás esmorecendo ata morrer. Pero existen formas de protexerse. A máis sinxela é facer un círculo no chan, tumbarse e non mirar aos mortos ata que pasa. Outra delas é poñer os brazos en cruz e dicir, xa teño a miña cruz. Ou amosar unha cruz que levas e dicir, xa teño a miña cruz. Ou outra é dicir, sálvame misa de Nadal ou cirio pascual. Con eso comprométeste a pagar unha misa ou un cirio para a igrexa, entón quedas relevado, xa a Santa Compaña non te vai afectar para que os acompañes a él. Bueno, a Santa Compaña, ainda que Santa Compaña é sobre todo un nome culto, ten moitos nomes, as da noite, a estadea, a hoste, a pantalla, as da cruz. De feito, por exemplo, na miña aldea, a Santa Compaña é realmente un individuo que sae a medianoite do cemiterio, pasease por todo o pobo, dá unha serie de voltas e termina volvendo antes de que cante o galo. Nos povos costeiros, moitas veces, a Santa Compaña chega ou camiñando sobre o mar ou incluso en barca. E iso, existen moitas variantes ao respecto. É algo que xa se ten documentado, aparece nos documentos da Inquisición galega no século XVI, cando se di que os campesiños teñen supersticións, que din que os mortos que volven das tumbas para pasear en procesión da noite, Martín Sarmiento, Vicente Risco, recollerona, e hai testemunhas, incluso en datas tan recentes como a década dos anos 80 e 90 do século XX, xente que asegura ir pola noite por lugares apartados e cruzarse cunha procesión fantasmal. Polas épocas que comentas, as formas de protexerse e todo iso, todo está moi ligado á tradición cristiana. Moitas das lendas que falamos ata agora son precristianas e despois adoptadas. En este caso tamén é así ou é unha... Vicente Risco dicía que era unha... non lle atribuen orixe pagán, dicíalle que era unha manifestación de religiosidade popular. Pero hai estudiosos como Carmelo Lisón Tolosana, un profesor e antropólogo, que escribiu un libro en 1998 a partir de cento e pico testemunhas que fixo unha serie de estadísticas, bueno, tratou de atopar unha explicación antropolóxica
relaciona con outros fenómenos similares por toda a Europa atlántica. En Irlanda, por exemplo, está o Sluash, que é un bando de paxaros grises e ánimas que tamén levan a quen se cruza con eles. Logo tamén hai quen tamén a relacionan ca cacería salvaxe nórdica. O deus Odín ou a morte que dirixindo un grupo de difuntos, pois tamén saen a caza de noite desprevidos. En Francia está la Mesnée de Harlequin, que é unha procesión guiada por un esqueleto, por exemplo. Así que existen, digamos, fenómenos similares por toda Europa. Algúns con rasgos precristiáns. Aquí en Galicia ten, digamos, un contido eclesiástico máis profundo. En Galicia temos moitísimas respecto a outras sociedades, temos unha relación moi distinta coa morte e temos moitísimas criaturas folclore relacionadas coa morte. É moi chamativo cando empezas a estudiar folclore de outros países ou outras zonas de España. En Galicia hai, en menos dunha hora falamos xa do Xam, de todas as versións da Santa Compaña, de todas as lendas de povos enterrados e tal. Hai moitísimo folclore ao redor da morte, a relación do povo galego coa morte é unha cousa. O mesmo, a propia Santa Compaña ten unha infinidade de versións. No meu povo, por exemplo, a maneira de xustificar os cruceiros e de salvarse máis coñecida da Santa Compaña era non ter os pés no chan. Por exemplo, subir os cruceiros, subir as pedras, subir un árbore, eran as maneiras de poder esquivar a Santa Compaña. Como non tiñas os pés no chan, estabas no aire. Salvabaste. É unha forma de protexerse, sí. Eu tamén usei, acabamos de recordar no chat, eu tamén usei a Santa Compaña en rol bastantes veces porque ao final é unha das figuras máis iconográficas que temos, non? Porque realmente atopas espallada por toda Galicia, incluso máis aló desas fronteiras, pero dentro que son os mitos galegos, iso, prácticamente en todo o territorio galego teñen as súas propias versións, precisamente polo que apuntaba Lau. A morte en Galicia ten unha presenza moi ritualizada, relacionada con determinadas figuras, con determinadas cerimonias. Vou cortar un momentiño, só por ser conscientes do tempo, porque Lau tiñanos que abandonar uns minutos. Entón, Lau, antes de que nos deixes, si queres compartir algunha última cousa connosco antes de continuar ca mesa redonda, pois é o teu momento. Nada, que moitas grazas por a invitación e pola charla, o grupo foi estupendo, estuvo que hasta aquí, aprendi un montón, e nada, recordaros de verdade que ao final o camiño se fai facendo pasiños e animaros moi moito a escribir, publicar, facer partidas e meter todo o folclore galego que xa conocemos, porque de verdade que falo dende a experiencia é moi ben recibido en editoriais, moi ben recibido en grupos, moi ben recibido porque resulta fresco o que nós non entendemos como fresco e original, porque é o que vemos todos os días fora das fronteiras de Galicia, é fresco e original. De feito, fai pouco eu colaboro con La Nave Invisible, que é un proxecto de visibilización de autoras. Fixeron unha enquisa para ver canta xente coñecía a Santa Compaña e coñecía a Santa Compaña a xente que era ou ben de Galicia, ou ben de Asturias, ou tiña familia. Esa está a fin. O resto da xente non coñecía a Santa Compaña, que para nós é algo como non coñeces a Santa Compaña. Como non? No aquelarre dos 90 saía a Santa Compaña no bestiario, así que non hai excusa. Pois iso, que damos por sentado que todo isto é moi coñecido, pero é mentira, é descoñecido, moi ben recibido, por favor, usadeo porque está aí, é parte da cultura e bueno, esa está, sinto ter que irme, así que boas noites, espero que descansedes ben. Moitas gracias por acompañarnos, Lau, foi magnífico contar contigo. Hasta loguiño. Logo. Continuamos, creo que varios de vos preparastes máis dunha criatura, Mel, deixeiche colgando antes e creo que tamén Moreiras tiña algunha extra para nós, non? Non pasa nada, eu preparei extra porque empecé a agardar cousas. No meu caso, agora vou traer unha das miñas favoritas e, curiosamente, atopeime de que é bastante pouco coñecida, aínda que hai unha figura moi similar na cultura irlandesa. Neste caso vou falar da lavandeira. A lavandeira é a figura dunha muller, sempre é unha muller, que morreu no parto e atópase nos camiños ao lado dos ríos
lavando unhas sabas de alguén que vai a morrer. É unha anunciación da morte. Moitas veces como un indicio de que alguén no pobo iba a morrer, e outra versión, que é unha versión da cantiga que agora converteuse nunha canción de Carlos Núñez, que se pode escoitar tanto en YouTube como en Spotify. Está bastante ben, a min gustame moito, ás veces utilizo para introducir o tema de falar de mitoloxía ou de falar de paganismo ou similar, ou incluso nas miñas partidas. Basicamente, nesta cantiga se retrata unha das versións que hai desta lenda, que baixa polo camiño despois de un serán e atópase no lado do río a muller lavando, e esta mesma muller pídelle por favor que axude a lavar as roupas. Isto era unha trampa que esta fantasma, por unha maneira de chamala, trataba de capturar os vivos. Basicamente, de ti lavabas con ela, estabas condenado a morrer e sufrir o seu mesmo destino, estar lavando as orillas do río ata o final dos tempos, basicamente. Había unha maneira de liberarse, a que non podías nin decirlle que non, porque iso podería enfadala e causar que te atormentase a ti e a tua familia, ou decirlle que sí e acabar así. A maneira de negarte era con un rezo en concreto, que era como polos meus pais, polos santos e por Deus, que eu non vou pregar a toda esa. E con ese, ou con un Padre Nostro mesmamente. Isto mismo facíase que con un grito esta figura desaparecese no aire e que onde estiveran as sábanas pingando ou sendo lavadas quedaba como mostra de que había estado esta figura un rastro de sangue. É moi similar a unha figura que existe en D&D, a ver se alguén se lle ocorre, se non direi o nome. É unha figura da mitoloxía irlandesa que é a Banshee, que é outro dos heraldos da morte. Sí. Pois sí, e da mesma maneira que as Banshees moitas veces estaban relacionadas e mesmamente tiñan unha familia ás que estaban afiliadas, que neste caso as Banshees tamén tiñan, cabía a posibilidade de que fose unha muller asasinada. No caso da lavandeira só pode ser unha muller morta no parto. Estaban normalmente afiliadas a certos povos según onde morresen. Tamén iso pareceme como super característico, xa que cada pobo tiña a súa propia fantasma anunciando mortes, xa se xa coa santa compaña ou cunha lavandeira, unha señorona, tranquilamente coas súas sabas dicindo, sí, vas ti morrer. Pareceme interesante, ahora falas da Banshee, non ten nada que ver, pero conectou fíos na miña cabeza. Galicia é unha comunidade tremendamente rural, pero en todas as criaturas que fomos falando aquí non necesariamente teñen que ver co mundo rural. Moitas son avisos, moitas son sobre a morte, pero, por exemplo, non falamos de dríadas ou de druidas propiamente ditos. Entón, non sei se tedes algunha criatura enfocada a ese mundo rural galego que queirades compartir. O mellor os trasgos serían o máis similar, porque moitas veces os trasgos podían tanto importunar a xente ou encantar lugares, como incluso ser axuda nalgúnas tareas do fogar, e incluso os mouros e as mouras moitas veces veíanse relacionados con este ambiente máis rural, que eu recordo, por exemplo, hai unha lenda de un labrego que encontrouse con unha moura e esta díxolle que debaixo dunha das súas dos seus millos, das súas plantas de millo, había unha gran cantidade de ouro. E este señor, como non tiña a súa pala ou o seu sacho a man, atoulle un cordel vermello
foi por a súa pala e cando volveu todas as plantas tiñan un cordel vermello. E moitas veces estas figuras podían tanto axudar como importunar aos labregos ou as xentes do pobo. Falamos das mouras e dos mouros e na miña experiencia a xente entendeos... bueno, adiante Alexandre, que levantabas a man. No, iba a falar dos mouros e das mouras, pero xa que adiantaste ti. Pois nada, eu solo dou pé porque como falábamos antes, no, a miña experiencia é que cando se fala de mouros e mouras a xente conoce a lenda, pois por exemplo o mouro que enterrou unha cidade debaixo das dunas de Corrubedo, pero interprétano como un árabe que veu na súa jihad a maldecir aos cristianos, e os mouros e as mouras non son necesariamente eso na nosa mitoloxía. Entón, pois Alexandre, douche paso. No, sobre mouros e mouras hai que dicir que tamén o de sempre, existen moitas versións eso, pero habitualmente son criaturas pequenas, de cor escuro, habitualmente vestidas de vermello, que podense voltar invisibles ou converterse en animais, habitualmente serpes, pero tamén en cabalos, en galiñas, para adoptar, digamos, un aspecto inofensivo e non chamar a atención. Pero moitas veces as representacións que se aparecen nas lendas e nos contos son xente normal, son non cristiáns, pero tamén, digamos, teñen o seu gando, teñen as súas terras, as súas facendas, son moi similares aos labreos no que viven. E as portas ao seu mundo ou os seus fogares pois están nos vellos castros ou nas ruínas medievales nas que xa non vive ninguén, por exemplo. E son eso, as lendas sempre coinciden que son un pobo anterior á chegada dos cristianos. Moitas veces tamén se os confunde cos mouros musulmáns, pero non sempre. Habitualmente se di que son pagáns, outras que practican o Islam. E as mouras son moi diferentes dos homes mouros. Habitualmente son mulleres brancas, de gran beleza, que foron encantadas para custodiar tesouros ou os custodian por propia vontade e agardan a que alguén veña rompa o encanto e leve o tesouro. Ás veces axudan, outras veces poñen obstáculos. O cal é moi dunha partida de D&D. A min encántame a mitoloxía dos mouros e as mouras porque é como a nosa versión do imaginario das fadas que hai en Gran Bretaña, coa súa propia moralidade e as súas propias formas de interpretar os pactos e demais, seguindo a lenda do fío vermello ou da corda vermella que conteu antes, moitas veces teñen unha gran similitude a como se comportan as mouras e os mouros con toda a mitoloxía que había de fadas e trasgos no que ven sendo no territorio de Gran Bretaña e Irlanda. Simplemente nós temos esta paralela con estas mulleres extremadamente bellas e incluso dunha maneira non humana, estos homes máis pequeniños de pelo oscura que normalmente eran máis malos eles que elas. E sempre había ese truquiño de non intentes ser máis listo cun mouro que unha moura, porque a forma na que eles interpretan as cousas é moito máis forte e teñen a máxia do seu lado e a astucia do seu lado. Quería apuntar, hai un lugar en Galicia, non me acordo do pobo, pero chamanlle a Rocha ou o Penedo do Francés. Se di que durante a Guerra de Independencia que hai en Galicia houve un grupo de franceses que foron derrotados e refuxáronse nun castro. E aínda hoxe, de vez en cando, pois se ve algún deles asomar. E é curioso como a partir dun feito histórico, pois os franceses ocuparon o lugar dos mouros. Moreiras. Todas estas lendas dos mouros fíanse con varias cousas das que xa falamos. Unha, como xa comentaron os compañeiros, cada sitio ten un pouco modificada a lenda, aínda que teñen unha homoxeneidade xeral. Moitas delas teñome decatado ao longo do tempo que se mesturan con outras lendas. Por exemplo, por comentar dúas mouras que hai na Ría de Vigo. A moura do Castro de Negros de Vigo é unha destas mulleres serpe que engaiolan os mozos que comentou Mel que son as lamias. Quero dicir, ainda que lle chaman moura de todas maneiras, compórtase como a lamia.
E a moura da Poza da Moura de Moaña está vinculada coa masa de auga, pois simplemente, como é un lugar distinto, o que fan o que fixeron é que é unha moura que tenta engaiolar a xente dicindo que teñen un tesouro debaixo da auga para que os mozos afoguen, como facían outros mitos de mulleres que afogan. Isto é unha teoría un pouco descabellada que teño eu. Todas estas historias dos mouros teñen a historia de fondo de que son ricos, de que teñen un tesouro, de que teñen ouro en algunha parte. Para min, o mito do mouro baséase nas mámoas que temos por toda a xeografía de Galicia. As mámoas eran enterramentos da Idade de Pedra ou da... Non sei se, que me corrixe o historiador, non sei se chega a Idade de Bronce, pero bueno, basicamente... Idade de Bronce, sobre todo. Prehistóricos, en calquera caso, onde se enterraba a xente que tiña un certo estatus social cun enxoval funerario, é dicir, cun tesouro. E moitas destas mámoas foron expoliadas ao longo dos séculos polos veciños que sabían que oíran a lenda de que hai mouros neste sitio. Calquera sitio onde vai haber mouros, vai haber un castro ou vai haber unha mámoa. E nas mámoas, efectivamente, había un tesouro. E disto, temos a certeza porque na mámoa do rei do Chan de Castiñeiras, en Vilaboa, atoparon unha mámoa sen expoliar no século XX. Quero dicir, o tesouro desa mámoa, que era rico, era ouro, había armas, había máis cousas. Está no Museo de Pontevedra neste momento. Así que sabemos que esta historia de que había tesouro enterrado non polos musulmáns que chegaron a roubar, senón polos mouros que xa tiñan o ouro de antes, se refería a unha xente, como dixo Alexandre, unha xente moi antiga, como día cantiga, a xente do tempo dos mouros. E que moitas lendas veñen das mámoas. Dícese que en prácticamente cada mámoa hai un mouro e apoia a túa teoría. Unha cousa que me dá impresión por todo o que estáis contando de mouros e mouras é que parecen tamén un pouco caixón desastre, non? Cando non se atribúe a unha criatura específica ou un feito concreto, son os mouros, ou unha moura. Pero que en Galicia temos unha abundancia de restos prerromanos brutal. Temos castros e mámoas en cada parroquia. Así que é moi normal que neste sitio onde había algo importante pero xa non sabemos o que había, quede o mito. Quero dicir, non... ten sentido que sexan o caixón desastre, porque son omnipresentes. Mesmo, ni sequera hai que ir ao rural. En Vigo temos varios, en Vigo cidade temos varios castros e varias mámoas. Temos as que chegaron ata aquí logo de milenios, que a saber cantas se arrasaron polo camiño para usar as pedras. E que seguindo esa mesma línea, a miña avoa decía que ti dabas unha patada a unha pedra e saía un castro. Eu tamén diría que non son os mouros que son desastres, senón tamén as meigas. Tamén para dar medo aos nenos, pero a cantidade de lendas, tanto de mouros como de meigas, que hai por toda Galiza é brutal. E non só a meiga base, o meiga boa, a meiga mala, senón tamén as subvariacións que facía a xente como a meiga chichameles, as meigas das augas. A cantidade é brutal por Galiza. Pois creo que hasta aquí chegaba todas as criaturas que traíades preparadas. Non sei se aproveitando que todavía estamos charlando delas, alguén quere sacar algunha nova. Se non facemos unhas últimas preguntas e podremos ir rematando. Pois xa que saco un mel, podemos falar de meigas. Pois falemos de meigas. Atréveste, Alexandre. Atrévome, en plan de a bruxaría en Galicia, en xeral, pois eso, existe unha dualidade entre as bruxas boas e as meigas malas, aínda que moitas veces se confunden. E logo hai, por un lado, as mulleres que practican unha sabiduría popular, que dan consellos, que preparan remedios,
e que de algún xeito colaboran para axudar o povo, e logo que as meigas que moitas veces teñen un orixe sobrenatural ou fixeron un pacto co demo ou que elas mesmas son criaturas sobrenaturales e que son malignas por naturaleza e que acaban cas colleitas, chuchan sangue en lugar de axudar o povo, pois o danan. Bueno, antes, digamos, do século XXI, pois digamos que a presencia das bruxas pois tolerábase, moitas delas tamén, digamos que nos seus remedios pois engadían elementos cristiáns para de algún xeito non intranquilizar a Igrexa con prácticas consideradas pagás ou supersticiosas. Aquí en Galicia, de feito, inda que no conxunto da Península Ibérica os xuizos por bruxería foron relativamente escasos en comparación co resto de Europa, aquí, de feito, na Península Ibérica, hai nos arquivos da Inquisición 1003 casos relacionados ca bruxería en toda a historia da Inquisición. En Alemania, para facer unha comparación, hai preto de 30.000, e sen Inquisición. Pero, bueno, a Inquisición pois, perseguiu a mulleres que por distintos motivos, ou por vinganzas personais dos veciños, ou porque as súas prácticas eran consideradas alleas á doutrina religiosa, pois que foron perseguidas ou polo menos silenciadas pola man da Igrexa. Pero aínda así, sobre todo nos povos pequenos, onde a Igrexa formal non chegaba, pois a súa presencia pois tolerábase, e ao mellor consultábase a unha meciña que se dicía que tiña man para as dores do parto, ou que che podía interpretar os soños, ou que podía curarche o mal que tiñan as vacas. De algún xeito, estas mulleres, pois, con remedios aprendidos por tradición ou desenrolados por elas mesmas, pois tiñan a súa presencia máis ou menos aceitada, salvo en momentos de crise, por dentro da comunidade rural galega. Pregúntanos desde o chat si as actuales compoñedoras poden ser o que antes se consideraba meigas ou non ten nada que ver. A ver, dentro do que as habilidades da bruxería hai moita variedade e aí mestúranse moitas cousas. Se unha bruxa moitas veces era consultada por unha enfermidade, por moitas veces facía unha recomendación en función do que sabía ou reinterpretaba segundo quería. As compoñedoras moitas veces o que practican son habilidades que ata certo punto pois teñen efecto, pero non necesariamente están relacionadas ca bruxería. Pode que haxa bruxas que teñan habilidades de compoñedoras, pero non todas as compoñedoras se poden considerar bruxas. Moreiras. Eu, xa que falado dos compoñedores, eu podo dar fe en primeira persoa de que eu de pequeno fui un compoñedor cando escordei un nocello. Era o señor Pichón do Calvario, o caso que me curou o nocello, así que nese sentido debo dicir que máis que algo sobrenatural era un fisioterapeuta da época. Sí. O mellor, digamos, non cunha técnica científica e titulada, pero, bueno, sabía o mellor que se movo este oso, pois xa non sentirá o dor ou... O señor fixo efecto. No meu caso, isto seino sobre todo pola miña avoa, tamén o feito das meigas está moi ligado ao feito de que Galicia é un dos lugares nos que se acumulan unha maior cantidade de ervas curativas e, seguindo a mesma línea, ervas venenosas. E moitas veces eran as mulleres, por ser elas as que iban a recoller diferentes ervas, frutas similares, as que sabían con que propiedades se podían usar. Sen ir máis lonxe, o estramonio que xa se mencionou, co nome que ten de erva de higos, erva de mortos, as ervas agora mesmo consideradas de San Xoán, entre elas, por exemplo, a erva de San Xoán, a de estas flores pequeniñas, completamente amarelas, esa, por exemplo, ten propiedades cardíacas. Ou, sen ir máis alá, a cicuta. A cicuta é unha erva tremendamente venenosa que encontrase en Galiza por donde ti queiras. Mesmo por
pola cidade, eu teño veces de ir con un amigo pola cidade e dicir, mira, iso cicuta, iso é moi venenoso. É unha erva que utilizábase de calmante e para relaxar os músculos. O que sabían, sobre todo estas mulleres, aparte de as compoñedoras, que podía ser tanto unido como cada cousa por separado, era saber non só as propiedades de cada planta, senón saber combinalas para que fosen curativas e non chegasen a afectar mal. Por exemplo, eu recordo de que miña avoa comentoume de que era moito máis seguro utilizar unha planta como a erva de San Xoán ou a cicuta nun té en moi pequenas cantidades combinado cunha planta tamén salvaxe que chamase a centuria, ou polo menos comentoumo como a centuria, que é unha planta pequeniña, é como unha flor como peluda, por así decirlo, de un color entre morado e azul, porque esa erva o que facía é axudar a eliminar as toxinas. Entonces podías combinar ambas para facer unha especie de xa sexa té, xa sexa cura, xa sexa crema, aceite, para axudar ou a doenzas da familia ou a doenzas dos veciños ou do gando. E xa que estamos falando deste tema, que diferencia hai entre as meigas e os druidas galegos, entón? Eu creo que sobre todo o xénero. O xénero é o enfoque o que tiñan. As meigas normalmente eran moito máis familiares, moito máis propias e case sempre mulleres. Agora mesmo o termo meiga na cultura pagana, como alguén tamén móvese por eses ámbitos, estáse recuperando para xente que practica religións paganas no ámbito da Galicia. E logo os druidas eran sacerdotes, por lo tanto, eran nun ambiente moito máis social, eran sobre todo homes, aínda que chegase a demostrar que no pobo celta chegar a druida e chegar a xefe da aldea podían da mesma maneira facelo, tanto homes como mulleres, da mesma maneira que chegar a ser soldados do exército. Alexandre, empezarás a contestar ti tamén. Sí, quería decir que realmente o termo druida para o sacerdocio dos antigos galos realmente só se ten confirmado en povos do sur da Gran Bretaña e no norte do que é da actual Francia, do que eran as antigas Galias. Pero no resto dos povos célticos da fecha atlántica non quedan testemunhas. É posible que tuveran un sacerdocio organizado como os que había nas Galias, é posible, pero non quedou registrado. De feito, polo que sabemos da antiga religión prerromana en Galicia, era algo bastante informal. É moi posible que os povos que habitaban a antiga Galaequia pois eso, seguisen unha religión como nas Galias ou nas Illas Británicas. E, bueno, parece ser que había santuarios dedicados en determinados lugares, en fontes, en montes, que había deuses moi similares aos deuses galos, pero non quedou rastro de que houbera un sacerdocio organizado. O principal problema que houve nisto é que os povos galos ou galaicos non tiñan escritura, quero dicir, tiñan unha escritura moi limitada ao uso ritual, así que as fontes históricas que temos son os romanos. Os historiadores romanos aos que lles petou falar un pouquiño da religión dun sitio, pois foi aí o azar, gustoulles falar da religión na Bretaña, pero non na religión de Galicia, porque tocou. Teño así un par de preguntiñas máis antes de ir cerrando. A primeira é centrándonos antropocéntricamente, é unha palabra que non existe, pero teño lengua trabada. Que nos pasa aos galegos na nosa mitoloxía que nos empeñamos en facer as nosas casas que deberían ser un refuxio seguro, algo inseguro? Falamos de xente como o apalpador que entra a tocarche a barriga, falamos antes da señora que estaba no fallado, falamos do chosco que che vai mirar mentras dormes. Por que os galegos nos empeñamos en facer as nosas casas cousas non seguras? As casas dos galegos son inseguras de seu, quero dicir, o gas radón é o maior mal que podemos ter nas casas de pedra. Así que
Partimos desa base de que xa estamos condenados a morrer, así que total, que entre todo Dios. E ao final o noso carácter é moi de rir do macabro, da ironía de rir do macabro, do medo, a cantidade de lendas que son puramente para utilizar o medo en Galicia é exponencial, ademais, porque canto máis investigas, máis cousas que son puramente para o medo que temos aquí. Tamén pode ser porque as nosas casas estaban feitas de pedra e palla. Aparte de que prendería o teito con moita facilidade, é moi fácil que o frío e a escuridade, as sombras, as tenebras que se crean propiamente polas fogueiras que había, desen pé a crear esas historias. Tamén o feito de que o noso ceo, como din a canción, case sempre está gris. Nos momentos nos que non se podía sair fora para coller de referencia algo de fora, utilizárase para facer esas historias, esas lendas, esos contos, as cousas que tiña máis cerca, como o faiado, as esquinas, o apalpador, que ao final acabouse convertendo como unha especie de Papá Noel da nosa cultura. Alexandre, ibas a decir algo ti tamén? Eu quería dicir que, basicamente, moitos destes contos, destas lendas, o que buscan é dar unha explicación algo que en su momento non a tiña. Ata fai pouco a xente morría e non se sabía de qué, porque non había médicos certificando ou facendo autopsias. Entón, pois, había que buscar unha explicación. Por un lado, como dixo Mel, para rirse, e de alguna forma darlle un nome ao medo para perder o medo, para que aceptar que as cousas ocorren e tamén como advertencia para que non ocorran. En plan de, hai un monstro no fallado, ten cuidado cando vayas. Aquel sitio é perigoso porque hai un monstro ali, non é porque sexa perigoso de por sí. Entón é eso, en plan de, estes mitos, estas lendas é unha forma, eso, de darlle unha explicación onde a ciencia e a razón non alcanzan e de algún xeito pois perder o medo e tamén vivir unha vida máis segura. Claro, por exemplo, estamos falando... Ui, perdona, acaba ti antes, Moreiras. Teño un apunte persoal tamén, un shout-out ao meu tío Tomás. O meu tío Tomás inventou unha lenda, a do sapo marmelo, que era un sapo monstruoso que vivía na bodega da casa. Quero dicir, fixo perigosa a casa da familia. Na bodega da casa facese viño. Cando o viño está fermentando un sitio perigoso, porque hai uns vapores que te poden matar. Así que creou o sapo terrible, que a vez, como había sapos pola zona, quero dicir, tío ia a escrolar cousas e dicía, ai, o sapo marmelo anda por aí, para que non entrasese e morrese asfixiado. Así que, quero dicir, estas cousas, algúns chegamos a vivilas, están aí, non son tan bello. A ver, se estamos facendo shoutouts, eu vou facerlle un shoutout a meu pai, que escribeu un libro baseado nas lendas da zona de Ribeira, Arousa Norte. Así que, shoutout lanzado tamén. Digo o nome do título, home. Si, home, posme nun compromiso ahora. Busca o autor, José Martínez Mariño. Pois apúntase. José... Espera, que teño que encontrar un boli que vaya. José Martínez... Mariño, con ñ de... Mariño. Están preguntándonos no chat que de onde ven o apalpador, porque sí que, por exemplo, na zona de costa ou son de Ribeira, o apalpador é algo que chegou extremadamente moderno e incluso se chegou a ver como un invento moderno para galeguizar o Nadal. Alexandre? Pois, cando se rescatou, na década dos 80-90, pois parece ser que era un mito da zona dos Ancares, dos montes de Ourense e Lugo, onde estaba a noite do apalpadoiro. Pero, por exemplo, en Córdoba, creo que en Córdoba ou en algún pobo de Córdoba, existe un xigante que lle chaman o apalpabarrigas, e que tamén ten unha serie de rasgos moi semellantes aos do apalpador. E que realmente, por toda a Península Ibérica e tamén por Europa, hai unha serie de espíritus, normalmente xigantes, relacionados co inverno. Está o lenchero varsco, que é un xigante carboeiro como apalpador, e logo tamén eso, son, por un lado, son figuras que representan o inverno e que originalmente eran moi temibles. De feito, se lles facían sacrificios agasallos para que non matasen a ninguén.
e co tempo, pois foron eles os que traían os agasallos. De feito, o Papá Noel finlandés, o Joulupuki, vive nun lugar, o Monte Bardanduturi, que é literalmente o Monte dos Cráneos, un monte feito cos cráneos da xente que levaba durante o inverno. E agora, pois, agora é un home vermello cun taller cheo de elfes que, bueno, trae agasallos por nenos cada Nadal. Interesante. Moreira, si vas a decir algo sobre isto tamén? Non. Mel, si non cambiamos de tema. No, que, bueno, No me casto, a min chegoume dende pequena por miña nai e por miña avó xa a historia do apalpador de que apalpaba os nenos no sono e que se notaba que estaban moi delgados deixáballe máis castañas. Alexandre, que che é cortei. que temos que ter en conta eso, que agora, bueno, vivemos unha sociedade moderna, relativamente cómoda, sen os problemas de outros tempos, pero nun pobo de montaña, o inverno, en épocas sen luz, sen electricidade, é algo realmente temible. Entón, o espírito que o representaba era algo realmente horrible, pero claro, co tempo, a medida que foi mellorando a calidade de vida, pois, e quizáis para eliminar unha presencia que era demasiado aterradora, pois convérteno nalgo máis amable. Antes de rematar, estamos entrando na reta final. Sí que teño unha pregunta, sin poñernos moito nun compromiso, pero falamos de lendas, de ambientacións, falamos de criaturas mitolóxicas, tanto boas como malas, pero ao largo da charla falaches de héroes como os artúricos, pero non falamos de héroes mitolóxicos ou reais galegos que poder usar nunha partida de rol como esa figura de referencia como a veces se usa o rei Arturo e a súa cohorte, non? Vemos á cabeza alguén que non sexa Breogán. Lanzo aí á mesa. Últimamente está reivindicándose moito a figura de Iz, o fillo de Breogán. Sí, Que en é verdade. non deixa de ser unha nota OP na historia de Breogán, pero iso, que está sacándose máis, porque foi o que, bueno, tivo acción heroica aí na conquista de Irlanda. E logo tamén iso, moitos deses heróis tamén foron cristianizados. O bispo San Gonzalo, cos seus rezos, derrota aos vikingos facendo hundir a súa flota. E moitas veces os asimilanse os milagres de santos. Pero, bueno, tamén estaría, por exemplo, María Castaña, que lidera unha revolta contra o bispo de Mondoñedo e logo convértese en lenda ela. Ou María Pita, a mesma de Coruña. Bueno, Ou en Vigo, a francesada. Tamén. Hai moitas desas heroínas que ao final son da reconquista contra os franceses e o que máis chama a atención é que son moitas mulleres que han pasado a historia. Hai aquí no chat, isto suscitou moitos comentarios no chat que me está gustando moito, pero antes de seguir este tema, hai unhas reaccións encontradas ao apalpador. Porque todas as historias que comentamos antes, as lendas galegas eran para avisar de algo, non? Non vayas aí que hai unha moura, porque é unha montaña peligrosa. En cambio, o palpador é todo o contrario, non? Deixa que este señor descoñecido... Agora é todo o contrario. Deixa que este señor que non conoces de nada entre na túa habitación e che toque a barriga. Como se explica eso? Porque, quero decir, non tiñan medo de que lle levasen aos fillos estos pederastas, por chamar de alguna forma. Originalmente, esos espíritus do inverno eran criaturas terribles os que había de alguna forma que apaciguar ou tranquilizar para que non levasen que co poder do inverno levasen a xente. Entón, pois, digamos, relacionar o apalpador coa fame ou alimentación dos nenos, pois é unha forma de suavizar esa figura terrible. Pero sí, é bastante curioso. A maioría das figuras, estou falando de Papá Noel, os Reis Magos, ou limitanse a traer regalos. O apalpador comproba que estás ben e senón, pois traeche unhas castañas. Agora tamén agasallos. Retomando o tema dos personaxes heroicos que comentabas antes, como vigués non debería facelo, pero temos que mencionar obrigatoriamente a Hércules na Coruña. Iba a sacar o tema porque están falando no chat da lenda de Hércules.
A ver, e non foi o único heroe grecorromano que temos, quero dicir, Teucro, din os pontevedreses que A fundou fundación de Pontevedra. Pontevedra, sí. Teucro non sei se era un señor de Troia ou de Roma, non sei de cal dos mitos era, pero que viña de por aló do Mediterráneo a fundar aquí. E todo isto pode ter a súa base histórica de que ao cabo, cando chegou a romanización, viu xente do Mediterráneo a montar vilas, a montar salgaduras, a montar minas. Así que iso, o de que, bueno, chegaron os romanos a facer cousas, certo foi. Eu creo que está máis relacionado co espallamento das lendas e dos mitos. Da mesma forma que a materia de Bretaña, é posible que alguén escoitara, bueno, moitas veces a fundación das vilas nun intento de darlle máis sona, de darlle máis fama, pois búscase, isto fundou na Hércules, isto fundou no Teucro. É algo moi do romanticismo. Hai un tema que comentan aquí no chat que me parece moi interesante, quizá Alexandre sea máis para ti, por historiador, que cantos heróis quizáis mitolóxicos ou reais galegos foron absorbidos polo neopaganismo e atribuído despois a santos. Non sei se deso hai algo que pode ser real. É moi complicado, pero, por exemplo, antes cando falou Moreiras da Coca, pois precisamente Santa Marta ten a zona de que amansou dragóns, por exemplo. Así, pero tendo en conta que a figura da Coca moi posiblemente é unha figura prerromana, pois ao introducirlle a santa, pois o mellor a figura da heroína ou do heroe que a derrotou, pois convertouse nun cabaleiro ou nunha santa cristiá. Bueno, sabe meter mulleres mitolóxicas, a Raña Lupa, está aí, A Raña Lupa, non debemos que esquecela. moitas veces, precisamente, o enfrentamento entre os discípulos de Santiago coa Raña Lupa, pois vese moitas veces como un enfrentamento entre o cristianismo e a religión pagá anterior. Podemos comentar un pouco quen era a Raña Lúa para quen non a coñeza? Pois a Raña Lupa aparece en varias lendas por toda Galicia, pero a máis coñecida é a lenda dourada da traslatio dos restos do apóstolo Santiago a Galicia. Se di que cando, bueno, Santiago morre decapitado en Xerusalén, entonces os seus discípulos collen os restos, suben nunha barca de pedra que a Virxe ou Deus pois conduce hasta Galicia. E unha vez a Galicia, pois buscan un lugar onde enterrar eses restos. Entonces os discípulos acuden á Raíña Lupa, que moitas veces ou é unha raíña vasala de Roma ou é a muller do gobernador romano, segundo as versións. Entón a Raíña Lupa, como lle sagradan os cristiáns, pois pone unha serie de trampas. Primeiro persegue os discípulos, e os discípulos fan que a ponte por onde van os soldados pois caia as augas. Logo finxe que acepta que enterren os restos do apóstolo e dilles que vayan a enterralos ao monte preto de Compostela. Ali atoparse cun dragón e os discípulos fan desaparecer cunhos rezos. Finalmente, deixallen os touros salvaxes para que trasladen os restos do apóstolo. Os discípulos amánsanos. E finalmente, xa derrotada, xa cansa, a Raíña Lupa convértese ao cristianismo. Segundo outras lendas, os vasalos de Lupa, ao ver o poder dos discípulos de Santiago, son eles os que se converten ao cristianismo e arroxan a Raíña Pagá ao mar. Interesante. E tamén está ahora a tope o chat con unha personaxe histórica galega interpretada pola famosísima Ana Obregón nunha película sobre o apóstolo que é Lindona de Galicia. Non sei se a coñecedes e nos podemos contar algo sobre ela. Pois a verdade é que non. Eu tampouco. Pillaron. Non coñezo. Pois quédanos de deberes. E outra muller, encántame que Galicia teñamos tantas mulleres heroicas das que charlar, Pepa a Loba. Pepa Loba, persoaxe histórico tamén. Vilá convertida en heroína. Contádesnos un pouco sobre ela. Pois basicamente, fai pouco escribise unha novela histórica, unha ficción histórica, mellor dito, sobre a súa lenda. Ata certo punto, moita xente consideraba unha muller lendaria, en plan de unha bandoleira lendaria, pero fai relativamente pouco nunos escritos de Concepción Areal, que era visitadora de cárceles durante o século XIX, pois fai mención de Pepa Loba. Existiu unha bandoleira
chamada Pepa Loba. E basicamente foi unha muller que, segundo a lenda, ou as lendas, porque existen moitas versións, pois ou foi violada, ou mataronlle o mozo, ou matou a un home que a quería violar, tuvo que fuxir de casa e botouse ao monte. Ali reuniu un grupo de bandoleiros e fixo varias incursións pola zona entre a Coruña e Pontevedra. E, bueno, finalmente foi, a xustiza prendeuna e encarcelouna. A partir de aí pérdese a pista. Pois foi un chamamento ao chat se teñen algunha outra pregunta, algún outro comentario que queiran lanzar a este maravilloso plantel, senón a min quedame unha última apuntada, pero bastante importante, entón prefiro antes se vos, os que estades falando, queredes comentar algo, falar de algo que se quedase fora da charla que levamos durante estas 2 horas, algo que irás compartir co grupo. A min gustaríame levar en concreto porque hai unha estatua en medio da Alameda de Santiago que chama moito a atención, que son 2 señoras do brazo, chamanse as Marías, é unha estatua super colorida e moi recoñecida. Son bastante recentes e como unha mostra de que calquera persoa podería convertirse en lenda de por sí, porque estas señoras foron coñecidas sobre todo porque eran 2 mulleres que nunca quixeron casar, eran 2 irmás que iban vestidas das mellores formas que se lles ocorría, sempre moi extravagantes e que duraron, polo que di a lenda, que existiron realmente, que están todas as bases históricas. Teñen unha historia moi... E din as lendas que son como unha especie de... Hai quen di que son vampiros, hai quen di que son meigas, que son espíritus bos. Hai como unha infinidade delas, de pequeñas rumores, lendas, como se lles quera chamar, e ao final convertéronse como unha figura super característica de Santiago, como pode ser en Vigo a figura do home co periódico que andaba sempre a voltas co periódico e está a súa estatua en medio da calle Príncipe. Por alusións ao estatuario vigués, eu recomendavos a todos, cando pasedes por Vigo, que vayades ao Paseo de Alfonso, a carón do Olivo, que sae no noso escudo e que un dos motivos polos cales somos a cidade olívica, e admiredes a estatua de a fada e o dragón, que é unha fada que vai montada nun dragón e que están indo cara arriba. E que é unha das menos coñecidas, porque aquí coñécese o sereo e todo isto, pero a fada do dragón é a máis top. É moi bonita, vou dicir. Coméntanos que vos parademe cando queirades parar, pero é que no chat siguen chegando comentarios e preguntas e estame encantando que este tan animado. Hai un rato cando falamos das lendas artúricas, falamos do Santo Grial e que de feito é tan importante que está no propio escudo do país. E coméntanos aquí unha persoa que hai unha lenda de que di que no Cebreiro hai un dos posibles cálices de Cristo. E cando di un dos posibles, aquí abre a min a cantos cálices de Cristo temos en Galicia. En Galicia hai un, pero creo que en León hai outro, en Valencia hai outro. Eu creo que en Galicia, polo menos eu escoitei como 2 posibles sitios nos que podería estar, se non me equivoco. Un é o Cebreiro e o outro? O outro, se non me equivoco, era no que agora son túneles das antigas onde sacaba seguro antigamente. Cerca de Monterroso. Por non sei, escoitei. Pois nada, acordadevos, se algo nos enseñaron as películas, collede o cáliz de madeira. E tamén nos preguntan se sabedes, coñecedes quen era o home santo de Bonaval. Inda que Sherwood só nos dou aí un pequeno sneak peek no chat, non sei se vos o conocedes. Home santo de Bonaval, como non sexa Santo Domingo. Pois entón leo que nos comentou Sherwood, que parece bastante posto aí, que o home santo de Bonaval dá nome ao cruceiro de San Pedro e foi un condenado que a Virxe salvou de camiño ao cadalso. Que...
E, De eso, mira, nas cantigas de Santa María, sí, existe unha lenda ao respecto dun home que é colgado no cadalso, deixano ali durante varios días pensando que morrera, pero pasan os días e descubren que ainda está vivo e parece que a virxe está debaixo del sostendo para que non afogue. tamén nos comentan se o Dinoseto é unha futura lenda e isto quedou claro que sí. Lau, que Eu, ahora xa non está, dixo que todo é cultura popular e todo é lenda. No, aparte na, que as na, lendas na, seguense fabricando, seguen de algún xeito xurdindo novas. Hai, por exemplo, oín fai pouco que en varios colexios xurde a lenda de que hai un vampiro que agarda a saída dos colexios polos rapaces que van quedando atrás. No meu instituto, cando eu estaba estudando bacharelato, fíxose como a lenda, é o instituto máis antigo de Vigo, vale? Ten pinta de igrexa, eu ten Santa unha Irene. torre que chamase a Torre do Reloxo, que agora está sen funcionamento, pero podes ir dentro para ver os engranaxes do reloxo e en fin de ano podes escoitar pois as campanadas porque o poñen en funcionamento para as festas que fanse na Plaza América. Moreira, si vas a decir algo. Oi, Cando eu, perdón. perdón, Perdón, cando acaba, eu acaba. estaba estudando a ese bacharelato, dicíaste que a muller do duque conde que fundou o instituto, doña Irene, rondaba pola torre e polos pasillos pola noite. E máis fíxose un concurso de relatos de terror e creo que se segue facendo os concursos e un deles fíxose en honor ao instituto que tiñas que ambientar o que pasara dentro do instituto e moitos utilizaron esa figura de Santa Irene para levala aí. Eu sobre vampiros tiño o apuntamento de que na vila de Pontevedra hai un home que leva décadas performando como vampiro. É dicir, vai pola rúa vestido de vampiro, saindo só pola noite, é mítico, é Vladimir. Pero é un pontevedrés, quer dicir, é unha persoa Sí, sí. que está verificada, que, o sea, eu teño me cruzado con el de cando en vez, pero bueno, que iso, que en tempos chegará a ser unha lenda como agora é lenda o loro Rabachol, Sí. que en realidade era o loro de Perfecto Feijó, farmacéutico e musicólogo, que o tiña aí na farmacia, que se fixo moi popular, e agora é o que queiman no canto do Meco no mércores de cinza. Porque, eso, foi unha figura popular de hai 100 anos que agora ten estatuas e que se celebra nunha data específica. E non tiña nada especial o loro, fora de que avisaba ao señor boticario cando entraban os clientes. Falamos do Meco, Logo tamén eso, falou Lau do Gatipedro, pero precisamente existen moitos contos e moitas lendas sobre animais maravillosos ou que teñen cualidades especiales. Existen contos por os nenos do señor Raposo, logo tamén de animais que falan ou que teñen eso, comportamentos completamente fora do normal. Eu lembro un conto dun home que o fillo matarallo un lobo. E cóntase que logo o lobo, de vez en cando, iballe á porta e lle dicía que salira e lle dicía o teu fillo sabía moi ben. coméntanos tamén no chat se sabedes se a Pedra de Avalar ten algún ser mítico asociado. Ben, as pedras de Avalar, porque hai un cento delas en toda Galicia. Vale, entón, primeiro contalle aos espectadores que son as Pedras de Avalar. Unha pedra de Avalar ou pedra bailadora, a ver, avalar é moverse dun lado a outro, que tamén, quero dicir, a pedra co vento ou coa acción da xente pode facer ese baile. Pois son pedras que pola erosión se foron desgastando e adquiren unha posición precaria, ás cales se lle asignaron unha serie de intencións, ou, por exemplo, que hai algunhas que mesmo que ti tes que ir á pedra para demostrar a túa intención de que estás namorado dunha rapaza e queres casar con ela, para que a pedra dé a fe de que ti ese va a ser un marido fiel. Pois esa pues, é unha pedra de namorar de Avalar.
pero a máis mítica era a que había preto de Nosa Señora da Barca, na Costa da Morte. Se alguén da Costa da Morte, creo que Mel tiña familia por aí, pode verificalo. Sí, sí. E Esa, tamén utilizábase para embarazarse. amor, preñarse, unha lenda boa para variar. Pero entón, ten algún ser mítico asociado, algunha moura, algo detrás, ou é simplemente unha pedra máxica? Que eu saiba, non, a propia pedra Creo era... que chegou a haber algunha moura asociada, pero ao final acabou quedando como as pedras máxicas. Claro, por exemplo, na miña zona non era a pedra da Valar, na miña zona era unha tella. Era unha tella que tiñas que tirar detrás da capilla de San Alberto e se conseguías que quedase no quicio dunha ventaxa cerrada, cegada, ese ano ibas a topar o amor e se non, estabas condenado a non atopalo. Entón, pois, distintas mitoloxías ao redor das pedras e o amor. Moi ben, E a pois... sorte tamén utilizouse para a sorte. Pois creo que non nos quedan máis preguntas, se non vamos dar uns segundos e mentras quedame unha última que lanzarvos a todos vos, así a que máis interesante me pareceu para concluir, que libros, que películas, que produtos audiovisuais, auditivos, o que sexa, recomendades para que nos está vendo e que queira profundizar sobre este tema. Pois mira, xa existe dende hai moitísimo tempo un gran dicionario das figuras da mitoloxía galega, que tamén pode accederse de maneira gratuita porque ti o buscas pola rede e hai unha recopilación de xente que dedicouse a ir polas vilas recollendo diferentes lendas e tes unha páxina web que ten diferenciacións según zona, según temario, según figura máxica, según forma da que se presenta, cun mapa se ti queres. Eu creo que é unha forma, tanto o libro, que además ten unhas ilustracións moi bonitiñas, como a ilustración da lavandeira, que esa é dun artista que a escollei porque como a que máis amosaba a figura da lavandeira, que é de Tatiana Guillo. Ese libro é como o máis clave base da mitoloxía, ou polo menos o que utilizaban os meus profesores a hora de dicir: queres mitoloxía galega? Toma este tocho. Moreiras, Alexandre, algo que engadir a esa enciclopedia magnífica? Moitísimo que engadir, quero dicir, desde a parte da alta literatura, eu non podo deixar de recomendar relatos curtos como Os arquivos do Trasno de Rafael Dieste ou Cousas de Castelao. Fiando xa co tema da morte, do que falamos moitísimo, O ollo de vidro, tamén. E os autores que mencionei do ciclo artúrico en Galicia, Merlín e familia de Cunqueiro, Galván en Saor de Darío Son Cabana, Perceval e outras historias de Méndez Ferrín, que por certo deu clase no Instituto de Mel. Sí, deulle clase ao meu pai, a min case, estivo dando charlas. Quero dicir, os grandísimos nomes da nosa literatura tocan todos estes paus, porque é parte do noso ser. Así que en todos estes imos a topar cosas nosas. Por mencionar unha muller, vou mencionar a Ledicia Costas, que fai cousiñas así, se cadra máis infantil juvenil, pero que tamén son moi xeitosas, ambientadas en Galicia, en Vigo. E fainos moi ben, leva moitos premios últimamente. Sí, no. É moi agradable, é unha autora que se hai firma recomendo coñecer porque está moi disposta a discutir as cousas e a falalas, é unha persoa moi, moi agradable. E que moitas veces, por exemplo, a historia que falastes antes do submarino que se inventou en Vigo sae nun dos seus relatos. Alexandre, algún produto audiovisual que compartir? Bueno, pois bastante. Eu pois tamén mencionaría o Dicionario dos Seres Míticos Galegos, que mencionou Mel. Logo tamén, desde un punto de vista académico, as teses convertidas en libros
sobre a Santa Compaña e da bruxería de Carmelo Lisón Tolosana, que foi un profesor e antropólogo que fixo unhas obras de referencia sobre eses mitos. E logo, xa no eido literario, pois Cunqueiro é un imprescindible, xente daqui e da colá, Escola de Menciñeiros, Tesouros Novos e Vellos. E logo tamén, falando de fantasía, María Xosé Queizán creo que foi unha das mellores autoras que introduciu a fantasía en galego. No eido audiovisual, Fernando Cortizo fai uns anos fixo unha película en stop motion, O Apóstolo, que é moi recomendable. E, de feito, creo que este mes vai presentar, creo que o sábado, un documental con testemunhas que viron a Santa Compaña. O documental titúlase Buscando a Santa Compaña. O Apóstolo creo que tuverá algúns líos de distribución e a pusera incluso o propio autor gratuita en YouTube. Tuvera moitos problemas. Tuvo unha distribución bastante limitada, pero, bueno, ao final o autor pois tamén esforzouse por achegala. E se vos parece despois, pasadesme todo isto polo noso canle de Discord e poño nun tweet para todos os que nos están vendo que teñan a man. E eu volvo a apostillar. Recomendo vos Bixán, escrita por meu pai, José Martínez Mariño. Aquí eu vim falar do meu libro. Tamén hai moita música que, aparte do que xa mencionei, que Carlos Núñez ten moitas cantigas transformadas a cancións, propios autores, en plan, Fillas de Casandra, por exemplo, un rapero que saliu que é neofalante, que menciona moitas cancións súas, figuras da mitoloxía e figuras do heroísmo galego. Tamén é un rapeiro moi politizado, pero ten canciones enfocadas sobre todo a mitoloxía, chámase EZR, e moitos dos grupos que están saindo agora mesmo en galego están reivindicando non só a lingua galega, senón tamén a propia cultura, dende as cousas máis básicas ata a nosa mitoloxía e as nosas lendas. Bueno, e ademais recomendar que veñades ás festas. Quero dicir, se queredes ver unha Santa Compaña, no Casco Vello de Vigo temos unha Santa Compaña na festa do Samaín. Podedes desfrutar do gozo de levar a cruz ata que non atopedes un relevo, personalmente, aínda que sexa mentira. E as festas históricas, a María Soliña de Cangas, a María Pita de Pontevedra, a Reconquista de Vigo, isto celébrase ao grande. Así que, quero dicir, aproveitade... A subrayar que a María Soliña foi unha das poucas bruxas galegas que foron queimadas en Tui. Bueno, todas estas festas son unha oportunidade excelente de achegarse a esos mitos, a esa historia, a música, ademais de para tomar unhas cervexas e picar un pouco. Así que, quero dicir, temos festas todo o ano, todo maldito ano non hai unha fin de semana que non teñamos festa. Así que pasade que son gratis. Festas de comida, festas de bebida, festas de se queres ver bailar a xente. Eu estive durante moitísimos anos nun grupo de baile, non paramos, éramos un grupo bastante pequeniño, o sea, son cousas que paga a pena ver e disfrutanse. Son pezas propias da nosa cultura e do noso pasado. Pezas que forman parte de nós, ainda que non queran. Ou que si queramos. Pois Alexandre, Mel, Moreiras, Lau, que xa non está, mil gracias por acompañarnos estas 2 horas e media charlando de mitoloxía galega, mitos, lendas e a realidade que hai detrás delas e como adaptalas a ambientacións roleiras. Aprendemos un montón de vos, foi super útil e seguro que a xente xa nos está pedindo a segunda parte, así que veremos de argallar algo máis con vosco. Moitas gracias e para os que nos estades vendo, vémonos no próximo. Anunciaremos o tema con antelación. Moitas gracias a todos. Tede unha boa noite. Graciñas. Grazas.